Ben, boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión plenaria que corresponde ao pleno ordinario do mes de marzo. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión extraordinaria anterior do 13 de febreiro de 2023. Algúnha intervención? Entón, consideramos aprobada por unanimidade dos presentes. Punto número 2 da orde do día, aprobación inicial se procede da Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Vilalba, que corresponde ao expediente 854-2023. Grazas, señora alcaldesa. Boa tarde a todas e a todos. O que se trai aquí é unha obrigación legal, a proposta de unha ordenanza reguladora das subvencións como unha fórmula para regular o procedemento de concesión, xestión e control financiero das subvencións que otorgue o Concello de Vilalba. Teñen a disposición todos os concelleiros o texto da ordenanza e quedo pois a consideración de calquer pregunta que queiran formular. Moitas gracias, señora alcaldesa, e moi boa tarde a todos. Estamos ante o derradeiro pleno ordinario desta legislatura que comezou no ano 2019, é asombroso como durante estes 4 anos as sesións plenarias ordinarias celebradas sempre parecían baleiras de contido por parte do equipo de goberno. Debería ser, non? O goberno no que se supón que recae a labor de xestionar, de traballar, de idear, de comunicar os proxectos nos que recae esa tarefa. Sen embargo, puidemos observar como durante os 4 anos a xestión non foi o seu forte. A orde do día era escasa, únicamente pasaba do medio folio gracias ás iniciativas e ás propostas e controis do goberno que plantexaban os grupos da oposición ao equipo de goberno, pois trasladábanse en varios folios. Iniciativas e propostas que caían, por suposto, en saco roto, moitas das que non o fixeron, logo de ser aprobadas de maneira unánime, non saíron do seu caixón, señora alcaldesa. Chegaron incluso a sobrepasar límites inimaginables durante estes 4 anos por parte do seu grupo que se denomina progresista. O autoritarismo e o tomo e mando chegou ao Concello de Vilalba en mans de vostedes, implantando bozal a oposición fai ben poucos meses, reconvertindo as mocións en rogos polo simple feito de non gustar á alcaldesa e así evitar o mal trago da votación. Terá que ver que se acercan as eleccións municipais do próximo 28 de maio. Probablemente que terá que ver que estamos a 2 meses dunha cita electoral para que o goberno comece a traballar, máis vale tarde que nunca. Presenta unha ordenanza, tal e como dixo a voceira do Grupo Socialista, unha ordenanza xeral de subvencións que a simple vista, por suposto, non discutimos a súa aprobación, señora Rouco. Creemos que, sendo un instrumento xurídico necesario no que se debe amparar as axudas ao tecido asociativo, puideron traela moito antes. O que parece esquecer unha vez máis o Partido Socialista é que gobernan en minoría. Esquéceno unha e outra vez, logo de romper lazos co grupo de Vilalba Aberta. Deberían ter un pouquiño máis de humildade en algo tan trascendental como a aprobación inicial dunha ordenanza que afecta tantos ámbitos. Tiveran a consideración, polo menos, de escoitar os grupos que forman parte desta corporación e conscientes dese autoritarismo que desprenden e que procesan día tras día e que nin capaces foron de reunir as asociacións, máis que nada para ver a ver que opinaban ou donde podían propoñer algunha das iniciativas que vai a concentrar a ordenanza xeral de subvencións. Dende o Partido Popular vamos a emitir a nosa abstención. Creemos que o proceder non debería ser o correcto, deberían ser un pouquiño máis humildes, escoitar aos grupos da oposición e, por suposto, as asociacións que van ser as afectadas na ordenanza xeral de subvencións do Concello de Vilalba. Mais nada.
Ben, moi bo día a todas e a todos. Señora Veleiro, no pasado mes de outubro, o goberno que vostede encabeza sacaba adiante a súa proposta de subvencións nominativas destinadas a entidades e asociacións. Unha relación de gastos que, como os veciños e as veciñas saben ben, requiría do consentimento da maioría absoluta do Pleno, e que o Partido Socialista, o seu partido, sen negociación nin pacto, conseguiu aprobar pola vía da convocatoria dunha sesión extraordinaria en horario laboral á que non puidemos acudir dous concelleiros da oposición. Nese intre, dende Vilalba Aberta, denunciábamos tres cuestións, ao noso modo de entender fundamentais, co fin de explicar as consecuencias do aprobado e o porqué da fuxida cara adiante dun goberno, o seu, que no canto de procurar consensos amplos e participados entre os diferentes grupos e a sociedade civil, pervertía como perverte día a día a democracia co fin de gobernar en minoría como se tivera a máis ampla maioría. A primeira delas, señora Veleiro, tiña que ver cos presupostos. Dado que as nominativas están directamente vinculadas ao orzamento, a súa aprobación vía modificación de crédito supuñía de facto que o Partido Socialista remataría, como rematou, a legislatura gobernando cos presupostos do Partido Popular. Hoxe tentarán repetir procedemento no punto número 4 da orde do día desta sesión plenaria. Remendos e imposicións por obra e graza da alcaldesa, o contrario que a transparencia, o contrario que o consenso. A segunda tiña que ver coa metodoloxía de asignación. Se algo unía aos veciños e veciñas que votaron cambio, independentemente de que o fixeran apoiando o Partido Socialista ou a Vilalba Aberta, era a ambición por rematar co caciquismo institucionalizado que caracterizou os gobernos do Partido Popular, poñendo fin ás súas dinámicas clientelares. Pero nada máis lonxe da realidade. A metodoloxía de asignación elixida polo Partido Socialista para a concesión destas nominativas ao longo de toda a legislatura foi exactamente a mesma que no seu día inaugurou o Partido Popular e, en consecuencia, exactamente a mesma que tanto o Partido Socialista como Vilalba Aberta, con acertado criterio, cualificamos na pasada legislatura de clientelar. Dende Vilalba Aberta, señora Veleiro, entendíamos como entendemos que sen uns baremos preestablecidos a concesión arbitraria de diñeiro público é a máxima definición de caciquismo. E é por isto que durante toda a legislatura clamamos reiteradamente por un procedemento de asignación publicitado, ponderado, xusto e radicalmente democrático. Benvido sexa, aínda que sexa por obrigación, o Partido Socialista ao clube neste último pleno ordinario. Pero chegan vostedes tarde, porque a súa proposta, esta súa proposta de regulación non será aplicable na presente legislatura. Como sempre, señora Veleiro, tarde, puidemos acordalo a principios de legislatura, pero chegan vostedes tarde pola súa teima de non querer chegar a ningún tipo de acordo con Vilalba Aberta. E a terceira e última ten que ver coas necesidades das asociacións. Asociacións culturais, asociacións deportivas, asociacións empresariais, asociacións educativas e sociais que Vilalba Aberta visitou, escoitou e coas que se comprometeu a fin do cumprimento dunha serie de demandas que a proposta que vostedes presentaron hai 5 meses estaba moi lonxe de satisfacer. Hoxe presentan outra, de novo unilateral, e sen chegar a acordos previos con ninguén. Unha proposta caracterizada polas falsas subidas nalgúnas partidas ou incluírse nas mesmas os pagamentos das escolas deportivas e, señora Veleiro, dixémolo e dirémolo, sen orzamentos e en base a remendos, a marxe de maniobra é insuficiente. Dende Vilalba Aberta levamos máis de 3 anos facendo un traballo de escoita que o seu goberno sabía que íamos poñer en riba da mesa nunha negociación, sabíano e por iso non lles interesaba pactar. E é por isto, e remato, que no expediente a debate, así como no relativo á modificación dos artigos 41, 42 e 43 das bases de execución do orzamento prorrogado do exercicio 2023, o noso posicionamento será o da abstención. As asociacións, máis alá de transparencia, publicidade e rigor, pedíronnos celeridade na concesión destas subvencións e non contribuiremos, non será Vilalba Aberta quen o faga,
a paralizar a súa tramitación. Non o faremos, señora Veleiro, pero tampouco apoiaremos unha proposta de ordenanza e unha proposta de relación nominal que, como a todo ao longo desta legislatura, nace do ordeno e mando dunha alcaldesa que se presentou diante dos vilalveses e das vilalvesas prometendo participación, transparencia e igualdade de oportunidades e que súa acción de goberno demostrou unha exactitude milimétrica en comparación co modelo que tanto ela como o seu partido recriminaron durante anos dos gobernos do Partido Popular. Polo que ten que ver con nós, máis nada, e moitas grazas. Ben, eu quero empezar por a señora Sandra Vázquez, que decía que os plenos da corporación estaban baleiros de contido. Mire, señora Vázquez, é unha apreciación persoal súa, pero ten que saber que no pleno de organización a maior parte das competencias foron cedidas á Xunta de Goberno e, por tanto, hai moitos dos asuntos que vostede vota de menos nos plenos que non teñen por que vir aos plenos. E entón, pois, bueno, creo que unha persoa que aspira a ser alcaldesa dos vilalveses e vilalvesas, cando mínimo, debería ter uns coñecementos básicos de como funciona unha administración a que aspira a presidir. O mesmo poderíamos afirmar dentro do equipo de goberno respecto ás propostas que fai a oposición. Eu teño que dicirlles, e pode comprobar calquera veciño ou veciña que siga habitualmente os plenos, e o pleno de hoxe é un exemplo que nosotros vivimos todos os plenos como un eterno día da marmota. Todas as propostas que teñen vostedes que facer é unha e outra vez as mismas. E unha e outra vez a súa política de oposición básase única e exclusivamente na censura. E estar en contra de todo e criticar todo por sistema creo que non é única e exclusivamente o que debería facer a oposición. Dito isto, non hai nada máis que ceñirnos ao debate do punto que traemos hoxe aquí. Esta ordenanza é unha ordenanza eminentemente técnica. O que se recolle aquí é o que di a Lei Xeral de Subvencións e, por tanto, señora Vázquez, pois humildade e reunirse coas asociacións para facer un documento que, como lle dixen antes, ten por finalidade fiscalizar o procedemento de concesión das subvencións, creo que non é moi acertado. E despois, ambos portavoces, sobre todo o señor Renda, pois creo que se confundeu de punto, que é o seu speech que traía preparado, que probablemente poderemos ver en vindeiras datas nas redes sociais de Vilalba Aberta, eso sí, sempre cortando as partes que lle interesa e omitindo as réplicas dos demais partidos, pois creo que viña a ser o que nos repetirá no punto 4 relativo á modificación da relación nominativa de subvencións. Señor Renda, eu creo que cando se pacta con Vilalba Aberta, que se pactou varias veces as subvencións nominativas, ten vostede unha visión, e cando non se pacta con Vilalba Aberta, ten vostede outra visión, pero é que aquí o que ten que ver, e direillo no punto 4, é cantas asociacións están recollidas nesa relación e díganos como faría vostede eses trámites, se fose vostede o alcalde, e díganos donde ve vostede caciquismo cando vostede se reúne coas asociacións e promete facer exactamente o mesmo. Entonces, que vai a ser vostede cacique 2.0, pero Vilalba Aberta si pode e os demais non. Eu creo que hai que revisar un pouco os temas cando veñen a pleno e creo que se lles dixo ao principio a Ordenanza Xeral de Subvencións é unha obriga legal, hai varias formas nas que se pode regular este procedimento, a que se trai hoxe aquí é unha que vai a servir sucesivamente para todos os anos vindeiros e creo que é un documento eminentemente técnico e creo que non admite discusión en términos políticos e sobre todo en términos de caciquismo e outras cousas. Pero como sempre, en todos os puntos, pois falan dos mesmos temas que sempre son os mesmos e é que é o que lles interesa pois aos partidos que están representados aquí. Nada máis.
Gracias, señora alcaldesa. Señora Rouco, vostede sempre con esa prepotencia. Dice vostede que presenta unha ordenanza xeral de subvencións, que eu xa lle dixen que nosotros a simple vista non habíamos mal. Non sei que parte, esa parte non a entendeu. Dice que eu non... Bueno, que parece que para presentarme a candidata a alcaldía que parece que descoñezo a legislación. Mira, eu vou dicir, as propostas que ten presentado este grupo Partido Popular, todas as propostas tiveron o mesmo proceder por parte do equipo de goberno. Tuvo dous camiños. O primeiro, aprobar as que lles incomodaban e que, obviamente, diante dos grupos de veciños non deberían votala en contra, aprobábana e metían no caixón. E voulle dar uns exemplos. Plan de señalización do rural. Aprobar, caixón. Avances do polígono industrial. Aprobación, caixón. Adhesión ao Concello da Business. Aprobación, caixón. Ese é o seu proceder primeiro. O segundo é poñerlle un bozal á oposición. Ese é o proceder do equipo de goberno que se dedica a ser progresista. Xa lle adianto que, en tanto, o voto que vai a proceder por parte do Partido Popular vai ser abstención, porque vostedes nin tan sequera se queren sentar cos grupos da oposición. Seguen esquecendo que gobernan en minoría, señora Rouco, minoría. Menor de 9, máis nada. Ben, señora Rouco, fala vostede de que eu repito speech. Vostede tamén me dá a sensación de que trae preparado da caso que me vai dicir. Cando eu fago referencia a un procedimento de asignación publicitado, ponderado, xusto, radicalmente democrático, e fago continuas mencións a ofrecementos ao longo da legislatura de Vilalba Aberta e de Modesto Renda para chegar a acordos con vostede, vostede dime a min e di ao grupo que eu represento que aspiramos a representar un caciquismo 2.0. Eu creo que vostede ou non me entende ou non me quere entender. O único que lle estou recriminando ao seu goberno é que tarde ata o último pleno da legislatura para regular algo que a principios de legislatura sabíamos todos os que estamos aquí que había que regular, fundamentalmente porque durante a pasada legislatura reclamábamos do goberno anterior que se regulara este procedimento. Eu creo que a bon entendedor poucas palabras bastan. Con Vilalba Aberta sempre, absolutamente sempre, houbo posibilidades de chegar a acordos dentro e fora do goberno. Creo que iso calquera veciño ou veciña o pode entender. O que nos fiscalizamos e o que nos denunciamos é a acción unilateral dun goberno. Lóxicamente, nos reunimos cas asociacións, lóxicamente, escoitamos as asociacións. E se as propostas neste senso relativas ás relacións nominais de subvencións do goberno se consideran ou nos as consideramos en base ao que nos din as asociacións insuficientes, temos que vir aquí a pleno e denuncialo como tal. Vostede non pode pretender ter en Vilalba Aberta a un caiado no que apoiarse para aprobar todo sin que Vilalba Aberta diga absolutamente nada. Dixémosllelo cando estábamos dentro do goberno e dixémosllelo cando saímos fora do goberno. Vilalba Aberta é unha formación política autónoma e como tal vostedes deben dirixirse e tratar con ela. Nós temos unha folla de ruta clara e entendemos que soamente en base a aposta en riba da mesa dun modelo alternativo do Partido Popular se poden cambiar as cousas neste Concello. Vostedes chegan ao último pleno da legislatura para facer o que dende Vilalba Aberta lles estábamos pedindo facer hai justamente 4 anos. Mais nada e moitas grazas, señora Rouco. Eu creo que quedou evidenciado que nin a señora Sandra Vázquez, nin o señor Modesto Renda, pois saben moi ben do que estamos a debater. Eu creo que resulta preocupante pois que falen de outras cousas completamente distintas ao que é a ordenanza que estamos aprobando. E creo que nin siquiera a leron. Di a señora Vázquez que poñemos un bozal á oposición. Pois mire, ás veces sería mellor é mellor estar calado e parecer algunha cousa que abrir a boca e demostralo. Eu creo que sabemos de sobra que estamos en minoría, levamos 4 anos oíndollelo pleno tras pleno e creo que veñan a un pleno onde o que se trae é unha ordenanza para regular o sistema de concesión de subvencións e o sistema de fiscalización e de control interno das mesmas e nos acusen de caciquismo, pois creo que é un pouco contradictorio. Neste sentido, como saben, tanto Vilalba Aberta como o Partido Popular, recentemente as dúas figuras que
por así decilo, pois dirixen os departamentos de Secretaría e Intervención do Concello cambiaron e deles parteu esta proposta que, como digo, é un documento eminentemente técnico. Non lle admito, señor Renda, que diga que xa vostede pideu varias veces esta ordenanza porque é unha mentira e é un discurso profundamente populista como é o que suele adoptar vostede nestes plenos. Sin máis, como xa todos os grupos manifestaron a súa posición, creo que o que procede pois é a votación. Ben, pois entonces, como xa está amosada a postura por todos os grupos, pasamos á votación. Votos a favor deste punto número 2. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois queda aprobada a Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Vilalba cos votos a favor do Grupo Socialista e abstencións do Grupo do Partido Popular e Vilalba Aberta. Punto número 3 da orde do día, aprobación se procede da modificación puntual das normas subsidiarias do planeamento do Concello de Vilalba no Parque Empresarial Sete Pontes, expediente 3762-2017, que se refire para as persoas que estén vendo a sesión plenaria que non forme parte da corporación a ampliación do polígono industrial. Ola, boas tardes a todo. Bueno, aquí o que se trai é a aprobación inicial que despois vai ser remitido ao DOC para que se publicite durante un plazo de 2 meses por si se quere presentar alegacións. Dicir que se trata aquí é dunha ampliación de 234.677 metros, de uso industrial, iso en total, de uso industrial serían 164.198, dotacional 2.093, deportivo 574, aparcamento 8.571, viario 27.801 e zona verde 31.068,90. Indicar que aquí o que se fai tamén neste plantexamento é unha ampliación proxectada por verse un aparcadoiro para camións e as zonas verdes unificarase para dotalos da presencia e uso real de lecer, evitando zonas residuais para que todo a zona verde vaya, non que, como se fixo moitas veces, pois se poña nos extremos ou por aí despois non se poden utilizar. Bueno, pois presentan en sesión plenaria a modificación puntual das normas subsidiarias, como explicaba o concelleiro do ramo do planeamento do Concello de Vilalba no Parque Empresarial Sete Pontes, un expediente que supoño que non lle molestará ao señor Fernández, que foi iniciado no 2017 polo Partido Popular. Non sabemos e perdemos a conta das múltiples ocasións nas que levamos insistido, non? E que traemos a debate propostas, señora Rouco, os avances do Parque Empresarial Sete Pontes de Vilalba. Un expediente que creemos que, tal como indiquei anteriormente, foi iniciado polo anterior goberno, presidido polo señor Bamonde, sin embargo, durante estes 4 anos estivo, pois, basicamente sen avances significativos, observando como para o equipo de goberno creemos que non foi unha cuestión fundamental, xa que non destacaron por esa rapidez nin por esa axilidade. Pero, vaya por diante, señor Fernández, señores socialistas, que a diferencia de vostedes, para o Partido Popular, si é prioritario avanzar no asentamento económico empresarial, por tanto, contará co apoio do Partido Popular no noso voto favorable nesa modificación puntual das normas subsidiarias do planeamento do Concello de Vilalba no Parque Empresarial Sete Pontes. Ben, sí, no pleno ordinario de maio do ano 2022, Vilalba Aberta instaba ao equipo de goberno a traer á seguinte sesión ordinaria, a ordinaria de xullo, o expediente 3762/2017, o que agora
nos ocupa relativo á ampliación do polígono. Facíamolo a través dunha iniciativa co que pretendíamos proxectar o compromiso inquebrantable do noso partido co reivindicado polo tecido empresarial local e porque entendíamos tamén que tocaba pôr ao servizo dos traballadores e traballadoras de Vilalba a nosa forza e traballo institucional co obxectivo da captación de postos de traballo para a veciñanza. Tratábase, señora Veleiro, da sexta vez que traíamos a cuestión a pleno e aínda houbo tempo para unha séptima en forma de petición de comparecencia da alcaldesa no pleno ordinario de novembro. Nunca ao longo de toda esta legislatura se deu conta do máis mínimo avance. Ao tempo que Vilalba deixaba pasar, como xa denunciamos aquí, máis de 30 empresas e preto de 300 postos de traballo para a nosa veciñanza. Hoxe ao fin se dá continuidade a unha documentación, a relativa á legalización do chan, isto é, modificación puntual das normas subsidiarias que foi entregada xa, como ben dicía a voceira do Partido Popular, no ano 2017. E o noso voto, por suposto, será favorable. Pedímolo, exixímolo, solicitámolo e, como tal, celebrámolo como un avance máis do noso modelo de oposición seria, responsable e en positivo que durante a presente legislatura nos afanamos por implementar. Pero a alcaldesa e ningún outro membro do goberno, senón que única e exclusivamente a alcaldesa, terá que dar conta nesta sesión plenaria do porqué dun retraso que durante os últimos anos limitou a captación de novas empresas e a ampliación das xa instaladas. Sí, vou ser moi breve contestando aos dous. É certo que se empezou no 2017, por eso, pero nós tomamos posesión no 19, despois parece con a pandemia, tamén o tema de todos os informes sectoriales que son necesarios e que son complexos, sobre todo o problema da auga, que é un tema que ten moitísimo problema en Vilalba para montarse industrias, é dicir, sabemos como funcionan estas cousas e que a administración pois estuvo casi paralizada e ao final se contestou co abastecimento que sería necesario, sería de 52 litros como 11 litros por segundo, entonces evidentemente que sin auga non se pode facer absolutamente nada. Respecto ao señor Modesto Renda, eu das 30 empresas, eu penso que é unha cuestión de iluminación mental que ten vostede, porque comigo non veu falar ninguén para montar o tema de empresas. É dicir, é máis, hai parcelas no Concello que o Concello no seu momento tomou a decisión de non conceder as licencias e que Xestur aínda non fixo a execución das mesmas. E, polo tanto, aí hai unhas parcelas, ora hai outras parcelas máis. E vostede está xugando a demagoxia dicindo 30 empresas. É que vostede, como sempre, ven aquí a dicir unha cuestión donde aquí non hai para nada máis. Todos os trámites que se fixeron das empresas, pois se fixeron rapidamente, ademais con eficacia máis. Hai un matadoiro de polos que aí está. Aí tamén que esta persona montou un vival tamén. Tamén outra granxa que hai tamén de polos ecolóxicos. É dicir, todas as empresas que viñeron aquí se lles tramitou con máxima urxencia. E me ven dicindo vostede que hai 30 empresas. Para que vivo nun mundo de yuppies e irreal. O que pasa é que non se pode vir aquí xugando a demagoxia. Aquí o que se trae é unha cuestión clara e, sobre todo, para falar de empresas, moitas veces hai que ter empresas. Claro, entón ese é o gran problema que ten algún, cando só se dedica a súa vida privada, única e exclusivamente que quere vivir da política, pois usted lle ven a dicir isto de 30 empresas. Pero eso non é certo, teño que dicirlo sinceramente. Se viñeran, ojalá, e as empresas que viñeron aquí, entre Pinares, vais ver aquí unha ampliación que vai haber de entre Pinares, sin problema ningún, todas as empresas que viñeron sempre que estuveron a disposición por parte do Concello e darlle todas as facilidades do mundo que, como non pode ser de outra forma. Tamén hai o tema de Besnier, que aprobamos na outra comisión tamén de urbanismo, é dicir, usted está dicindo 30 empresas, pero, ademais, eso non é certo. Eu teño que dicir claramente, calquera empresa que viñera aquí iba a ser recibido cas maus aberta, demagoxia pura e dura, e eso había unha etapa que houve, había moitos iluminados que facían este tipo de afirmacións e que non eran reais. Só unha aclaración. Describeu vostede, señor Fernández, os metros, dixo 234.000. Si podría pasárnoslo de forma escrita, agradecémolo. Vale, gracias. Xa está. Vale, xa está. Gracias, xa está. Non, nada máis.
o noso voto vai a ser favorable. Ben, señor Fernández, voulle dicir quen quixo falar con vostede non puido, a Asociación de Empresarios de Sete Pontes. Supoño que teñen vostedes recollido o número de reclamacións, o número de peticións que ao longo da legislatura se tramitaron dende esta asociación fundamental do noso tecido empresarial. Esa xente quixo falar con vostede e non puido facelo como concelleiro de infraestructuras. Fala vostede de datos, e os datos que eu lle din non son meus, probablemente sexa un iluminado, pero eses datos non proveñen deste iluminado, proveñen precisamente de quen os coñece de primeira man do tecido empresarial asociado. Ese tecido empresarial ao que este iluminado, o grupo ao que representa, si escoitou e que lle trasladou para que defendera nesta sesión plenaria os seus intereses. E por último, señor Fernández, creo que vostede hoxe aquí cometeu un erro que é o meu modo de ver importante. Vostede, na actualidade, ten unha dedicación exclusiva lexítima. Eu respeto a súa dedicación exclusiva. Pero claro, estará de acordo comigo no erro que supón que un concelleiro cunha dedicación exclusiva lle bote en cara a un concelleiro que vive do seu traballo na empresa privada que ese outro concelleiro que vive do seu traballo na empresa privada viva da política ou pretenda vivir da política. Vostede darase conta da contradición e espero, soamente, non por min, senón polo conxunto dos veciños e veciñas que nos escoitan, que rectifique ese dato, porque, lóxicamente, eu non vou censurar a súa dedicación exclusiva, vostede leva unhas delegacións de goberno e é lexítimo que vostede perciba unha cantidade compensatoria por iso, pero lóxicamente non me diga a min que quero vivir da política, nin que fago o que fago por vivir da política, porque ata o de agora non vivo da política. Por lo tanto, señor Fernández, creo que hai que ser un pouquiño máis rigurosos. Con respecto ao sueldo, xa expliquei que eu cobraba 1.200 euros todos os meses, non teño por que ocultalo, así de claro, 1.200 euros que se cobra líquidos, ademais, co cual, así o saben todos os veciños, que xa repetí, non teño por que ocultar nada, despois de 33 anos na actividade profesional, e que por unha serie de circunstancias familiares, de enfermedade de meu pai, me vin obrigado, o mellor a deixarlo, para cuidar dos meus, que é o que máis me importa de meu pai e de miña mãe. Por desgracia, meu pai, desde que deixei iso, pois evidentemente é unha cuestión que é así. E por outro lado, dicir que a Asociación de Empresarios, a última que recibín, puderon meter máis, querían ver como iba o tema do Camiño de Santiago. Se lle dixo que era as 9 da mañá e non volveron a responder, dixeron que era moi cedo. É a única noticia que teño da Asociación de Empresarios. Por certo, moitas veces ten vostede malos aliados, bastantes malos, porque eu non podría amar no lume. Parece ser que usted se embolla moito, que para iso o Partido Popular é máis prudente, neste caso. E parece ser que os aliados que buscan non son vos, e tenos que saber os vilalveses e vilalvesas, que eu, dixo algún, canto máis longe, millor. E, sobre todo, a mão no lume non a poño. Vostede puxoa, que cos vilalveses que sepa a quen defende vostede e a quen defendemos nós. Nós non defendemos os caciques, algúns sí. Como xa se debatiron por as tres formacións políticas, pasamos á votación deste punto da orde do día. Votos a favor da aprobación se procede da modificación puntual das normas subsidiarias do planeamento no Parque Empresarial Sete Pontes. Votos a favor? Ben, pois, aprobado por unanimidade de todos os presentes. Moitas grazas aos grupos de oposición por votar a favor esta iniciativa que, dende logo, votar a favor dos vilalveses e vilalvesas. Punto número 4 da orde do día. A aprobación inicial se procede da modificación dos artigos 41, 42 e 43 das bases de execución do orzamento prorrogado do exercicio 2023, relación nominal de subvencións. Expediente 1240-2023. Grazas, señora alcaldesa. Ben, teñen os dous grupos a súa disposición a relación das subvencións nominativas que se propoñen para este ano 2023.
Mantense a subvención do Hospital Asilo por un importe de 80.000 euros que corresponde 50.000 euros coas prazas que están concertadas da Unidade de Atención a Persoas con Alzheimer e 30.000 que era a subvención nominativa que viña percibindo o Hospital Asilo. Mantense igual a subvención de 5.000 euros a Protección Civil, 75.000 euros para a Fundación Vilalba Terrachá, que é o centro ocupacional, 10.000 euros para a Asociación de Exalcohólicos, 1.500 para cada unha das AMPAs que hai constituídas, 5.000 euros para a Asociación de Carballido para rematar as obras da Escola Habaneira, 3.000 euros para a Asociación Serra da Carva, incrementase en 500 euros respecto da anualidade anterior, para a campaña da Vespa Velutina, que saben que colabora co Concello. Despois, as subvencións aos clubs que teñen asociadas unha escola deportiva vense incrementadas este ano por o importe correspondente ás escolas que vai aí metido e así se lles fixo saber nunha reunión que se mantivo con eles. Aparte deso, incrementase en 1.000 euros a subvención para o Club de Fútbol Sala, incrementase 1.000 euros para o Club Baloncesto Terrachá, incrementase 500 euros a do Clube de Atletismo e a do Clube de Pádel. O resto mantéñense igual e, incorpóranse algúns vinculados ás escolas deportivas que non viñan percibindo subvención, como é o Club Violeta de Rítmica, o Club Ximnasio Senra de Judo. Equipáranse as subvencións das dúas corais en 4.000 euros, mantense a subvención do IESCHA en 6.500, mantense a do Centro Cultural en 2.000, a da Asociación Cultural Liga Santa Vallesa en 3.000, en 2.500 a da Plaza de San Xoán, 3.000 para a Asociación de Mulleres de Insua, NETE, e a Asociación Cultural de Árbol. Esta incrementase por a participación que teñen tanto como grupo de música como en distintas actividades colaborando co Concello, e despois mantense a da Asociación en Movimento en 7.000 euros e as festas parroquiais que van recollidas todas nominativamente pasan de 1.000 a 1.200 euros e métense as comisións interparroquiais de Nete, Ladra e Noche con 1.000 euros e a Asociación Entre Aldeas, Torre Alba, Boizán e Insua con 1.000 euros. Incrementase a subvención nominativa á Asociación de Empresarios Sete Pontes con 2.000 euros, como xa se falou con eles, e mantense a subvención de 15.000 euros para as obras que se están a acometer na Escola Habaneira de Santa Valla e na de Tardade para completar as obras que están facendo. E esa é a relación de subvencións nominativas que se trae a pleno e que se pide o voto favorable para non prexudicar a ningunha das asociacións do noso Concello. Sí, vale. Pensei que... Vale. Presentan vostedes, tal como declarou a voceira socialista, unha relación nominal para as subvencións 2023 con boa parte do tecido asociativo. En primeiro lugar, dende o Partido Popular queremos agradecer o esforzo e o traballo que cada entidade desempeña día tras día dunha maneira solidaria e cunha entrega total. En segundo lugar, señora Veleiro, señora Rouco, señores socialistas, levan 2 anos consecutivos presentando as subvencións nominativas a golpe do mes de novembro e pagando a 31 de decembro, abandonando, por suposto, as asociacións durante todo este tempo, sen coñecer dende o 1 de xaneiro, casi hasta finais de novembro, sen conocer que iba a ser a cuantía que se lles iba a asignar. E, dende o Partido Popular, ao igual que o resto de veciños de Vilalba, preguntaránse cal é a causa polo que de repente deciden traer a aprobación das subvencións nominativas en marzo de 2023. 30 de marzo de 2023. E xa lle contesto eu, contestamos e calquer propoñente e calquer compañeiro do Partido Popular, que en 2 meses temos unha cita electoral. Claramente, teñen que comenzar vostedes coa campaña de venta. E antes de seguir, gustaríame, señora Rouco, que contestase cuestións de vital importancia. Dice vostede, cando empeza a describir as subvencións nominativas, que se mantén a subvención
para a Fundación Hospital Asilo. Home, señora Rouco, a ver, revise eses presupostos que vostede votou en contra, eses que ten ahora mismo prorrogados durante 4 anos consecutivos, sabes? Eses presupostos do Partido Popular de 2019. A asignación eran 90.000 euros. Sí, revise, pregúntelle á interventora que lle dará o dato. Mire, certas cuestións e certas aclaracións. Cando ten contextualizado prever o equipo de goberno realizar os pagos de ditas subvencións? Porque unha cousa é que se aproba aquí a asignación destas subvencións e outra cousa é cando se vai realizar o pago. Decía, eu non quero interrumpir nin quero mezclar os dous temas que se plantearon aquí, porque unha cousa é a aprobación da Ordenanza Xeral de Subvencións separadamente e outra cousa é a relación nominal que se vai aprobar das subvencións nominativas. Por iso pregunto cando se vai ou cando ten previsto o equipo de goberno realizar os pagos e cando convocarán as subvencións de concurrencia competitiva. E outra pregunta, mira, hoxe mesmo, 30 de marzo de 2023, o convenio firmado polo anterior goberno coa Fundación Hospital Asilo romperon vostedes unilateralmente ese convenio, basicamente porque levaba 2 anos caducado, despois de expresar en numerosas ocasións que deberían firmar un convenio novo. Entón, que vai a pasar mañá que 31 de marzo? Ese convenio non é firme. Calquer usuario desas 5 prazas da unidade terapéutica de Alzheimer, neste momento, legalmente, non está respaldado, señora alcaldesa. Porque se atendemos á legislación non hai convenio que os ampare. E, teóricamente, estas subvencións asignanse, pero habrá que pagalas. Explíqueme e contextualízame. Siguiente cuestión. Van retribuir ditas prazas cos prezos actualizados como acaba de comprometerse a Xunta de Galicia? Por se non o recordan, saben que a Unidade Terapéutica de Alzheimer conta con 15 prazas, 10 delas vai a ser financiadas pola Xunta de Galicia e vai a corresponder con un 13% máis da financiación das prazas e un 35% máis para o financiamento do transporte daqueles usuarios da Unidade Terapéutica de Alzheimer. E, dende o Partido Popular, cuestionamos que vai a pasar coas 5 prazas da Unidade Terapéutica de Alzheimer. Hoxe caduca o convenio. Que vai a pasar mañá? Que vai a pasar con eses 5 usuarios? Quinta cuestión. En que momento van a firmar o convenio con cada unha das asociacións que se ven beneficiadas da subvención nominal que traen hoxe a debate? Porque a señora Rouco explicaba que o incremento das subvencións nominativas, moitas delas, piñase vinculado polas escolas deportivas. Digo eu que se plantexará a través dun convenio. Gustaríanos que nos contestase. Outra cuestión que dende o Partido Popular así nos trasladaron as diferentes asociacións. Deberían explicar con detalle, sobre todo a todas as asociacións, si nese convenio que van a firmar, se que firman un convenio, se que firman algún tipo en algo deberán amparar, como van a contemplar se algunha asociación vai a pedir un anticipo, porque, como saben vostedes, hai moitas asociacións que necesitan os recursos económicos moito anterior á xustificación da mesma. Gustaríanos que nos contestase. E outra das cuestións, porque na ordenanza, tal e como indicaba a señora Rouco, é que dende o Grupo Popular sempre dixemos que era unha ordenanza básica, salida da Lei Básica de Subvencións, entendemos que aí non van a poñer o plazo, nin van a poñer a porcentaxe que van a anticipar, e nos parece lóxico, porque debería establecerse en cada unha das cuestións que se remita, en cada un dos convenios que se remita. Gustaríanos coñecer se vai haber esa posibilidade de que calquera asociación poida pedir un anticipo, sempre xustificando, sempre mantendo, cumprindo a legislación vixente. Dende logo, son cuestións que nos gustaría que nos contestase, que nos respostase, por suposto, teremos o noso posicionamento. Mais nada. Ben, facemos extensivas estas preguntas ao noso grupo municipal e, como antes dixemos, as asociacións pedironos varias cousas, pero entre elas, unha das máis importantes era a celeridade. Vostedes non se caracterizaron por iso, no que ten que ver ca tramitación das nominativas. Benvida sexa a cita electoral para que vostedes, por unha vez, cheguen a tempo. Eu, cando lle digo, señora Sandra Vázquez, que vostede me preocupa que queira ser a presidenta, a alcaldesa deste concello,
por as preguntas e por as cousas que vostede afirma, de verdade o digo en serio, non yo digo de broma, nin por vacilar, nin nada, digo yo seriamente porque é unha cousa que creo que debería, por lo menos, repensar un pouco. E dígame tamén, porque eu tamén lle quero facer unha pregunta, cando vostede vai e se reúne coas asociacións, vai a informalas a elas ou vai a informarse usted? Porque eu ás veces xa teño dudas de cal é o procedimento. Vai vostede a explicarlle esas cousas ás asociacións ou vai a ver se as asociacións lle explican algo a vostede? Porque eu realmente, cando as coito falar ás veces, surxenme moitas dudas. Eu creo que o Partido Popular leva tempo dicíndonos que hai que facer as subvencións nominativas o antes posible. Se as facemos o antes posible tamén lle parece mal, porque entonces di que o había que facer máis tarde, e é un pouco o que lle decía antes. Cando por sistema unha persona di que non a todo e todo lle parece mal, pois tamén, non sei, ten que ver que en algún punto, ao mellor o seu planteamento tamén é errado. Decíame vostede que me iba a preguntar cuestións de vital importancia. Pois mire, voulle contestar as que fun anotando que vostede me formulou. A primeira, se revisa vostede as subvencións nominativas do ano 2019 dese presupuesto para a Fundación Hospital Asilo, están consignados 30.000 euros, que era a parte da subvención nominativa, porque a outra parte das prazas da unidade terapéutica de Alzheimer non as contemplaban vostedes nesta partida. Dime se temos ben feitos os cálculos. Pois mire, fixéronos as técnicos do Departamento de Servicios Sociais e, como xa lles expliquei máis veces aquí, non teño por costumbre nin considero positivo que se critique nin se poña en cuestión o traballo dos funcionarios do Concello e, por tanto, non me dedico a revisar os cálculos que fan porque dou por suposto que están ben feitos. Pregúntame cando temos previsto facer o pago. Pois mire, voulle explicar. Como verá vostede na documentación que figura no expediente, como debería saber, o que se trae é unha modificación do orzamento. E as modificacións do orzamento teñen que publicarse no Boletín Oficial da provincia. Teñen 15 días hábiles de exposición pública e unha vez pase ese período, se non hai alegacións, que pode habelas, pois quedan aprobadas definitivamente. Hai que publicar a aprobación, a modificación definitiva do orzamento. Despois hai que asinar os convenios e despois as asociacións teñen que facer a xustificación da subvención. Entonces, cando vamos a pagar? Pois cando se fagan todos estes trámites. Despois preguntábame tamén que vai a pasar coas plazas da unidade terapéutica de Alzheimer. Pois mire, xa falamos tamén coa Fundación Hospital Asilo e xa lles explicamos que as plazas se van a seguir ocupando con normalidade como ata o de agora, que se firmará o oportuno convenio, que se xustificará a subvención e que se lles fará o pago. Preguntábame tamén que vai a pasar co anticipo. Pois mire, o anticipo xa está previsto no regulamento e, por tanto, vaise a manter como se viña facendo a toda agora e tamén se pode recoller nos propios convenios. Entonces, non vai haber ningún problema. En canto á petición de Vilalba Aberta de celeridade, explicarlle un pouco o mismo. Teremos a maior das celeridades, pero con estas particularidades. E despois que, como noutras cuestións que levamos falado ao longo do pleno, quen se encarga da tramitación de todo eso non son os políticos, son os funcionarios do Concello e, por tanto, nós poderemos ter a maior das dilixencias e, como eles, así o terán, pero cando critican algunhas cuestións non están criticando tanto a parte política como os traballadores do Concello e iso é feo, vindo sobre todo de persoas que aspiran a ser os xefes de persoal de toda esa xente. Nada máis. Señora Rouco, mire, xamais poña en duda que dende o Partido Popular dudamos do traballo dos empregados públicos. É unha manía que ten vostede, xa yo digo, que o ten en numerosas ocasións, decir que dende o Partido Popular ou dende os grupos da oposición estamos sempre cuestionando o traballo dos empregados
públicos. O que cuestionamos aquí é o seu traballo, a súa xestión como goberno. Nin tan siquiera o faigo a nivel personal como fai vostede. Porque en cada ocasión que ten, vostede o único que sabe dicir é que ou non entendo a legislación, ou que non valgo para gobernar, sempre se ataca no mismo. Creo que debería ser menos prepotente, un poquinho máis de humildade, señora Rouco, que carece cada vez que se lle fai unha pregunta e unha cuestión. Se lle pregunta, malo. Se non se lle pregunta, tamén. Que quer que lle aplaudamos? Pois non estou aquí para que aplaudirlle. Se quer que lle aplaudan, vai a vostede a outro lugar. Aquí non estamos para aplaudirlle, señora Rouco. Moléstelle que lle faiga preguntas. Bueno, pois se lle molesta que lle faiga preguntas, pois terás que aguantar, porque lle vou seguir preguntando. Lle guste ou non lle guste? Dende logo, a posición do Partido Popular vai ser a abstención, porque a prepotencia que teñen vostedes cada día vai en aumento. Non, as preguntas non están aclaradísimas. Sí, solamente unha pregunta. Señora Rouco, cando dende o Grupo Municipal Socialista na oposición se criticaba airadamente, e con razón, porque o compartíamos en Vilalba Aberta, que o Partido Popular no goberno tardara 3 meses, tardara ata marzo para traer as contas a pleno, vostedes estaban poñendo en dúbida o traballo dos empregados municipais? Entendo que non. Nós non o facíamos, entendo que vostedes tampouco. Que teríamos que fazer entón? Logo de 4 anos, sin ningunha novidade a este respeito. É un exemplo, señora Rouco, de que as cousas, cando se está na oposición, se ven dun xeito, e cando se está no goberno, se ven do outro. Díxenllelo moitas veces a vostede e a señora Veleiro. Vostedes parapétanse unha e outra vez na figura dos traballadores municipais. Sempre os utilizan como arma arrojadiza. E dende Vilalba Aberta, sabe vostede perfectamente, e sábeno tamén os traballadores, nunca absolutamente cuestionamos a súa labor. E por último, non só nesta sesión plenaria, que tamén, senón nas últimas sesións plenarias, vostede unha e outra vez pon en dúbida os coñecementos en materia de réxime local dos voceiros da oposición, entre os cales, lóxicamente, eu me inclúo. E sempre me chama a atención que vostede, cos amplos coñecementos que proxecta diante da veciñanza, non sexa a candidata á alcaldía do seu partido. A miña pregunta é, se vostede, na súa excelencia académica, supoño que acreditada, non é a candidata, por que a señora Veleiro o sigue sendo? É a miña pregunta. Eu invitaría a vostede a dar un golpe de Estado no seu partido e que os vilalbeses e as vilalbesas poideran gozar dunha candidata co seu talento, co seu absoluto talento xa nesta legislatura. Vilalba Aberta apoiaría dende fora ese golpe de Estado interno, esa man dentro do Partido Socialista, porque eu, despois de varios plenos, casi estou ata convencido de que vostede é o mellor que lle podería pasar á cidadanía vilalbesa. Enténdase a retranca na miña afirmación. Mais nada, moitas grazas. Bueno, despois desta intervención que parecía máis un monólogo do Club da Comedia, eu creo que nin veño a que me aplauda a señora Sandra Vázquez, nin veño a ser a máis lista que ninguén. Simplemente, cando falo e cando traigo un tema a este pleno, pois tómome a molestia de falar con un mínimo de coñecemento de causa, porque me parece que é unha obriga de todas as persoas que dan o paso de ser representantes políticos, e a señora Sandra Vázquez, por exemplo, que ten unha dilatada experiencia como senadora, diputada autonómica, tamén concelleira con responsabilidades de goberno neste mesmo concello, creo que igual que debe ser calquera persona no seu ámbito profesional, pois o máis profesional posible, creo que tamén dúas persoas que aspiran a ser alcalde e alcaldesa do noso concello, pois deben tomarse un mínimo de molestias á hora de preparar os temas que traen a pleno e, dende logo, pois deben facer un esforzo nese sentido. É o meu consello, poden tomalo ou non tomalo. Por suposto que para ser alcalde ou alcaldesa, pois non se lle exixe a ninguén un exame, porque senón estaríamos falando de outro sistema que sería a meritocracia. E aquí o que funciona é a democracia, donde elixe a xente en función pois de moitas variables, cada un ten as súas. Cando vostedes achacan unha e outra vez pois falta de iniciativa deste equipo de goberno en determinados temas e singularmente no tema do orzamento ou temas que teñen que ver co Departamento de Intervención,
xa lles expliquei máis veces e vou non volver a explicar unha vez máis. Cando nós chegamos ao goberno no ano 2019, este Concello tiña un problema enorme de falta de persoal, sobre todo no Departamento de Intervención. E tuvemos durante a maior parte do mandato unha interventora a tempo parcial. Non é unha excusa, é unha realidade. E se algunha vez gobernan tanto a señora Vázquez como vostede, señor Renda, pois enfrentaránse tamén a estes problemas. E probablemente todo o que agora nos están botando en cara a nós, pois serán problemas que vostedes terán que resolver. Pero tamén lle vou dicir unha cousa, que é a primeira vez que se saca unha plaza de administrativo para o Departamento de Intervención neste Concello e está convocada dende fai uns días, publicouse no Boletín Oficial do Estado e calquera veciño ou veciña ou persoa de calquer incluso de España que se queira presentar á plaza é unha oposición libre, pode facelo. E fomos dando os pasos necesarios para ir dotando de organización e de persoal a este Concello. Obviamente, un mandato son 4 anos, é un período de tempo curto e, sobre todo, se a ese mandato lle unes que ven de 40 anos de goberno de outro partido, que houbo unha pandemia que casi paralizou durante un ano toda a administración, pois poderase responder vostede solo moitas das cuestións que me formula. Eu, sinceramente, non teño ningún interés en explicarlles as cousas, nin en ser, pero simplemente creo que deberían facer vostedes o traballo na casa e entón eu xa non tería nada que dicir. Pois como xa está suficientemente explicado este punto, vamos a proceder á votación do punto número 4, aprobación inicial da modificación dos artigos 41, 42 e 43 das bases de execución do orzamento prorrogado a relación nominal de subvencións. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este punto cos votos a favor do Grupo Socialista e as abstencións do Grupo Popular e de Vilalba Berta. Punto número 5 da orde do día. Aprobación se procede da proposta de acordo de designación da Casa da Cultura como Casa da Cultura Manuel María. Expediente 12... Sí, punto número 5. Non, podía ser un error. Vale. Ben, pois, boa tarde a todos e a todas. Traemos a esta sesión plenaria unha solicitude que se nos fai desde o Instituto de Estudos Chairegos e que se presenta pois seguindo o regulamento de honras e distincións aprobado no anterior mandato por esta corporación. Para poñer un pouquiño de antecedentes, a inicios deste mesmo mandato, por iniciativa da Alcaldía, despois de sumarse á petición feita polo Instituto de Estudos Chairegos hai xa preto de 2 décadas ao Concello, pois, debido a este clamor, por iniciativa de Alcaldía, trouxose, seguindo este regulamento, a petición de denominar a Casa de Cultura como Casa de Cultura Manuel María. Agora, nesta última sesión ordinaria, é o Instituto de Estudos Chairegos o que volve a traer esta petición en tempo e forma e pola que decidimos desde o Concello e segundo se recolle na normativa, pois abrir o correspondente expediente visto que presenta pois a memoria axeitada e todo como indica este regulamento, non? Vou ler para a xente que nos esteña vendo a solicitude que fai o Instituto de Estudos Chairegos. O resto de grupos da corporación xa a teñen, pero por respeto a esta entidade cultural, pois vou a proceder a lelo. O Instituto de Estudos Chairegos, ao beiro da ordenanza número 50, Regulamento Especial de Honras, Distincións e Protocolo Ceremonial do Concello de Vilalba, co gallo da celebración do 20º aniversario do nomeamento e da recepción de Manuel María Fernández Teixeiro como membro numerario da Real Academia Galega, considerando a fonda relación que Manuel María mantivo sempre con Vilalba, tanto no plano persoal tanto na súa faceta literaria, dedicando unha parte da súa obra á capital chairega e á súa riqueza patrimonial, paisaxística, gastronómica, sociolóxica, poética, etc.,
considerando que Manuel María é o valedor por excelencia da nosa bisbarra, a que cantou na súa maxistral obra Terra Chá, é unha das figuras máis sobranceiras das letras galegas da segunda metade do século XX, considerando que a traxectoria de Manuel María, a súa categoría moral e persoal, a súa significación no eido cultural, o seu vencello con Galicia, coa Chaira e con Vilalba, fano merecente tal que regula a norma do agradecemento e da gratitude do pobo vilalbés en recoñecemento ao seu compromiso coa terra, coa lingua e coa cultura do noso país. Considerando que corresponde á institución municipal representante legal da totalidade de veciñanza e a responsabilidade da distinción e que sería unha boa mostra de correspondencia co bardo chairego por canto deixou acreditado, reitera as peticións realizadas ao Concello de Vilalba dende hai xa 2 décadas para que a Casa de Cultura da nosa vila perpetúe o nome de Manuel María. Ben asinado a día 8 de febreiro pola súa presidenta, señora Barreiro, e recibido no Concello o 10 de febreiro. Feito o expediente, a proposta de resolución, a resolución de alcaldía, pois traemos esta sesión plenaria como unhas propostas do equipo a petición do Instituto de Estudos Chairegos esta solicitude. En canto ao noso voto, pois se xa hai máis de 2 anos o trouxemos como un decreto da alcaldía, pois evidentemente o noso voto vai ser favorable, especialmente pola vinculación especial con Vilalba e a Chaira, polo retrato paisaxístico, gastronómico, patrimonial, das costumes e xeográfico que fixo Manuel María da nosa localidade e da nosa contorna, por suposto, pola elección de Vilalba como lugar onde realizou o seu discurso de ingreso como numerario na Real Academia Galega, e especialmente, e isto é un punto que nos engadimos, pola aceptación ao reclamo social que é xa para Vilalba. A día de hoxe xa non é só un reclamo ou unha reivindicación dun colectivo específico, que xa sería de por sí válido e representativo, sino que xa se foron sumando diferentes entidades e colectivos a esta petición. Sí que nos gustaría desde o equipo de goberno que a hora de votar e a hora de expresar os argumentarios dos diferentes equipos municipais tiveran en consideración que somos representantes do pobo e que deberíamos, polo tanto, votar e significarnos tendo en conta isto. Nada máis. Bueno, gracias, señora alcaldesa, e moi boa tarde a todas e a todos. A ver, antes de entrar en este punto, unha precisión. Vexo eu que este pleno ten un matiz electoralista forte, lóxico, dadas as datas nas que estamos. Eu non entro nin quero entrar nas acusacións cruzadas persoais que aquí se fan, pero, bueno, a señora Rouco fixo unha afirmación que si afecta de cheo ao Partido Popular. Hai casos en que o silencio pode ser manifestación de vontade se non se expresa en dirección contraria. Eu quero deixarlle claro que o Partido Popular elixeu a señora Sandra Vázquez como candidata do Partido Popular á alcaldía, plenamente convencido da súa capacidade, da súa valicia e das súas características persoais para exercer a alcaldía. Mire, non vou a decir que teña máis capacidade que ningún outro dos candidatos ou candidatas das demais forzas políticas que se presenten ás eleccións, pero tampouco cede en capacidade, condicionamento e valía ante ningún deles. En calquera dos casos, deixe vostede para quen é soberano na decisión das capacidades que é o pobo de Vilalba a determinación dese aspecto. E despois, entrando en este tema que agora se plantexa, eu vou a dicir nesta primeira intervención 2 cousas moi breves, brevísimas. A primeira, a posición do Grupo Municipal Popular vai a ser unha posición de abstención, como xa manifestamos nos demais casos en que este tema foi sometido a consideración da Corporación ou a consideración de este propio pleno. Nosotros non tomamos as decisións de maneira arbitraria, sino en base a fundamentos que poden ser compartidos ou non, acertados ou non acertados, pero estudiados e que responden a un condicionamento. Ese condicionamento, de momento, non entendemos ou non vemos motivo para velo cambiado e, polo tanto, como unha posición de coherencia, vamos a manter esa circunstancia. E a segunda cuestión, tamén moi breve.
Nosotros queremos que o tema das honras e distincións do Concello de Vilalba a persoas ou institucións determinadas é un tema trascendente e de significación especialmente persoal grande, e que, polo tanto, un debate deste tipo e a este respecto non debe de ser nunca ou non deberá de ser un debate de contradición, sino máis ben un debate de aclamación e de recoñecemento hacia esa figura. Visto que ese consenso ao respecto non existe, eu lles pediría que deixaran ese tema en riba da mesa para non entrar en consideracións de outro tipo. Sí. Ben, o IESCHA propón de novo co gallo da celebración do 20º aniversario do nomeamento e recepción de Manuel María Fernández Teixeiro como membro da Real Academia Galega que se lle dea a Casa da Cultura o nome de Manuel María. Xa van 2 décadas solicitándose o mesmo. O que hoxe se está propoñendo aquí, neste salón de plenos, xa se viviu moitas veces. A última hai 3 anos. Vilalba Berta trouxo a pleno e sempre co mesmo resultado. A Casa da Cultura segue sen levar o seu nome. O desleixo de anteriores gobernos municipais podería entenderse por motivos de estrategia política, mais incomprensible é que o goberno actual non teña a iniciativa de facer xustiza co noso poeta e saben exactamente como facelo. Só dicir que está nas mans do Partido Socialista o poder cambialo. Vilalba Berta está desexando ver destapar unha placa que diga Casa da Cultura Manuel María. Evidentemente o noso voto sempre vai a ser a favor. Cando Vilalba Berta no 2020 trouxo a pleno a moción para darlle o nome da Casa da Cultura Manuel María, o PP, o Partido Popular, alegou ser contrario á asignación de nomes concretos a edificios públicos. E tanto o Partido Popular como o Partido Socialistas opuxéronse ao entender que estas cuestións requiren un consenso social alto. Agora, a Concelleira de Cultura acaba de decir que sí, que hai un consenso social alto. Nos alegra escoitalo. Eu preguntaríame, cando se fala de consenso social alto para darlle o nome á Casa de Manuel María, é o mesmo consenso social alto que piden os veciños de Vilalba en canto ao sentido de circulación da Rúa da Pravia. Hai 2 maneiras de medir e dependendo do asunto se mide de unha maneira ou outra. Evidentemente nós vamos dar o noso voto a favor. Nada máis. Ben, pois vou comezar por Vilalba Berta, por contestarle un pouquiño ao argumentario que acaba de facer. Vilalba Berta, ao principio deste mandato, pasado un ano e pico, trae a solicitude do IESCHA apropiándose desta solicitude. E vou explicar por qué, porque me dirán os grupos municipais estamos para traer as demandas da sociedade, pero que no regulamento que aprobamos por unanimidade entre non só os 3 grupos municipais que formamos agora mesmo parte da corporación, sino que tamén estaba o Bloque Nacionalista e aprobou esta norma. Incluso Vilalba Berta estaba de acordo con esta norma e agora non está, terán que explicar vostedes por que non. Este regulamento contempla no seu artigo número 9 a posibilidade de que sexan as propias entidades culturais, neste caso, o asociacionismo con arraigo no pobo, quenes presenten esta petición como acaba de ocurrir agora. Polo tanto, esta aprobación eu entendo que lles vaya moi ben para encher según que titulares, pero o César o que é o do César, e esta é unha solicitude que fixo o Instituto de Estudos Chairegos e que os grupos municipais teremos a liberdade de apoiar ou non apoiar. No que atinxe o grupo que goberna agora mesmo o Vilalba, o equipo socialista, sempre deu o seu voto favorable neste mandato e, de feito, fomos nós que fixemos a memoria, que nos encargamos de presentar unha memoria seguindo a norma aprobada por unanimidade por todos os membros da corporación e traela aquí para sometela a votación do pleno.
Eu considero que non hai nada menos democrático que cando unha norma non é favorable a unha cousa que queremos facer, intentar cambiar a norma en lugar de intentar convencer a aqueles que non esteñan convencidos. Eu convídolles a que aproveiten a súa estreita relación co Partido Popular para tratar de convencelos, pero resulta que de iso non van sacar ningún rédito político. Do que sacan rédito político é de desplazar o foco ao non ou a abstención do Grupo Popular e responsabilizar o Grupo Socialista. Daí sí que sacan rédito político, non? Porque realmente o cambiar esta norma sitúan que ten que ser o Partido Socialista o que a cambie e ademais pretenden instaurar o relato na sociedade de que a Casa da Cultura non se chama Manuel María porque resulta que o Partido Socialista non quere cambiar esta norma. O Partido Popular nesta ocasión ni sequera se deu un argumento de por que non apoian. Iban decir que se absteñen, pero saben e son coñecedores de que fan falta o voto dos 2/3 dos membros da corporación para que saia adiante. É dicir, a abstención neste caso é prácticamente un non en toda regla, non? Entón, eu sí que lles convidaría a que dixeran a verdade, é dicir, o argumento de non poñer nomes a edificios públicos para que nun futuro non se contradigan ou non señan fonte de polémica, bueno, pois xa dixemos en retiradas ocasións que cae polo seu propio peso, e vexase o nome do auditorio municipal e outro tipo de instalacións. Entón, eu convidaríalles tamén a que dixeran a verdade, a que expliquen que son os postulamentos políticos que expresou en público Manuel María o que lles fai non permitir que saia esta cuestión adiante. A min este argumento pareceme tremendamente perigoso porque entón estamos a dicirlle á xente da cultura ou á xente que esteña a traballar, neste caso por Vilalba, que non pode ter ideas políticas, non nas pode manifestar porque eso condicionará que no seu día se faga un recoñecemento ou non da súa labor. Eu creo que hai que ter altura de miras e recoñecer o labor literario que fixo Manuel María, neste caso para Vilalba. Nada máis. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bien, eu tomolle ese último argumento que acaba de expresar e digolle tamén o mesmo. Non se pode partir da idea de que os que non están de acordo conmigo carecen de altura de miras e están equivocados. Cada cual defende a súa posición. Falaba, me parece que era a señora voceira de Vilalba Aberta, de que aquí somos representantes do povo, evidentemente, pero representantes de todo o povo. Cada un representa a porción de povo que lle corresponde en función do electorado que o elixeu, pero aquí están representadas todas as sensibilidades de ese povo. En ese caso, señora Siso, vou dicir unha cousa, eu non vou a repetir os argumentos que xa expresamos en relación con este tema, precisamente porque non quero facer un debate de contradición en relación con Manuel María. Eu, persoalmente, aprecio a Manuel María. De todos os que están aquí, posiblemente sería o que máis relación persoal tuvera con él. Eu comín moitas veces con Manuel María, falei moitas veces con él, fixenlle o homenaxe máis grande que se lle pode facer a Manuel María, que ele era a súa obra completa. E a pesar deso, como representante que son de unha formación política, pois expreso a miña opinión. Dice vostede que a abstención é votar non. Tampouco é certo. Non é unha cousa, si é outra, e a abstención é unha cousa intermedia entre as dous. Eu faleille na primeira intervención de que, ao coñecer a abstención nosa, deberan vostedes de retirar o tema da orden do día para non entrar precisamente en este debate contradictorio. Non quero reproducir os argumentos, pero digo unha cousa moi clara. A decisión da abstención non é unha decisión tomada unilateralmente por este grupo municipal. Vostedes moitas veces invocan a representación do Partido Socialista, da xente que os vota, Vilalba Aberta igual, e nosotros tamén. Esta é unha decisión tomada pola dirección do Partido Popular transmitida ao grupo municipal e que o grupo municipal, lóxicamente, na representación que ten, defende. Agora mesmo se volve a plantexar sin explicar ningunha razón especial pola
que deba de ser cambiada esa opinión. Estamos en un momento moi significativo. Remata a legislatura, este último pleno. Dentro de 3 ou 4 días se van a convocar as eleccións. Eu entendo que un tema deste calibre debera de ser plantexado, en todo caso, xa na próxima legislatura, coa corporación que saia das urnas, e evidentemente que este é un tema que as posicións poden variarse. Nosotros non o variamos porque facelo en este momento sería tanto como unha emenda á totalidade as posicións que xa vimos mantendo con anterioridade. Ou, por outra parte, sería unha decisión unilateral do grupo municipal tomada sin consenso coa súa propia dirección. E, lóxicamente, entendemos que eso non o debemos de facer. É certo que é unha iniciativa presentada por unha asociación como é o Instituto Chairego. Nosotros respetamos profundamente esa decisión, aínda que pola razón que le acabo de explicar non a compartimos. O feito de que a presente o Instituto Chairego non significa que necesariamente teña que ser traído ao pleno. Eu entendo que, aínda que a presente é por respeto precisamente á figura de Manuel María, o procedimiento correcto sería reunir antes os grupos municipales para saber se existe consenso ao respecto. Se existe consenso, traémolo ao pleno e aprobámolo. Se non existe ese consenso, eu xa digo, non quero entrar aquí nas razóns de polas que nosotros tomamos unha decisión ou tomamos outras. Simplemente queremos manter respeto á figura de Manuel María e manter esa posición. Solo unha precisión, fálame vostede dos nomes, se queremos poñer nomes que non señan propios de persoas. É certo que é unha opinión que temos manifestado. Eu tamén lle digo unha cousa, nosotros, a diferencia de outros que poñen o dogma por riba de toda outra consideración, tamén, sí, solo un segundo, señora alcaldesa, queremos ser consecuentes co que facemos e aprendemos dos erros que cometemos. En algún momento, sí, que outorgamos nombres persoais que os últimos foron no ano 95, me parece, como a Rúa de Benjamín Paz, a Rúa das Maestras Amelias de Agrario. Pamonde, que está excedendo no. Entendemos que ese debate nos acaba levando a un calexón sin salida. Por eso propoñemos non tampouco como criterio único, sino como posibilidade nomes patronímicos ou de lugares. Non estamos pechados a que se poda designar a personas en función de circunstancias excepcionais. Neste caso non o podemos facer. Gracias. Sí, ben, comentar que nos traemos como moción de urxencia a modificación da norma. Non sei se se votará a favor ou non, pero espero poder debatir en máis profundidade porque Vilalba Berta pide a modificación da ordenanza, porque non é que nos guste ou non nos guste, simplemente cuestión de valentía. E a veces hai que ter valentía política para facer determinadas cousas sin excusarse despois en que, bueno, nós o intentamos, pero a culpa é do Partido Popular, que son os que non queren. Non, se modificamos a norma, Manuel María pode levar o nome da Casa da Cultura e hai que vivir o momento actual, e se vai ser só por 4 anos, é por 4 anos, pero por fin terá o nome da Casa da Cultura. E nós trouxémolo a pleno non para apropiarnos da figura de Manuel María, nin para apropiarnos de que gracias a Vilalba Berta se lle puxo o nome de Manuel María. Non. Non é unha cuestión de honores para Vilalba Berta, é unha cuestión de honores ao noso poeta, a Manuel María. Entón, non vou a comentar nada máis, evidentemente bueno, só comentar que non só o trouxo Vilalba Berta, trouxo Bestia e tamén o trouxo o Bloque Nacionalista Galego. Foron demasiadas veces as que veu a este pleno a mesma cuestión e sigue sin solucionarse. Solo hai unha forma de facelo. Vostedes verán se o queren facer ou non. Nada máis. Ben, pois empezando polo Partido Popular, non é que vostede, señor Pabonde, esteña de acordo comigo ou non. Esta é unha petición do Instituto de Estudos Chairegos e, de feito, cando nos propón que deixemos sobre a mesa, nós temos que votala. Se vostede lee o regulamento, di, que non quero eu que quede como que me lo estou inventando, porque o di así: os distintivos e nomeamentos outorgaránse despois dun expediente que se iniciará por decreto da alcaldía, ben por propia iniciativa o requerimento dos 2/3 dos membros que integran a corporación municipal,
dunha ou varias asociacións ou entidades representativas con arraigamento. Consideramos que o Instituto de Estudos Chairegos está neste caso, non? Entón, non é unha cuestión que podamos debatir entre o Grupo Popular e o Grupo Socialista, senón que é unha petición dunha institución, neste caso cultural. Eu, cando falo de altura de miras, falo de que, por a regla de tres que establece e que argumenta o Partido Popular, pois entón tampouco nós teríamos que apoiar a figura de Manuel María. Sin embargo, somos capaces de distinguir o seu labor literario, a súa entrega con Vilalba e as súas, digamos, mostras de valor cara a Vilalba, e é no que nos baseamos para darlle esta distinción. Esa é a nosa postura. E a min parece moi ben que vostede poida decir que con Manuel María tivo o trato que sexa, pero aquí non estamos como persoas individuais, estamos como representantes públicos, e como representantes públicos temos que optar por unha postura ou por outra. Se vostede me di que o seu partido está en contra, eu só lle convidei a que dixera os motivos polos cales non deixan que esta iniciativa salga adiante. Eu entendo as diferencias entre votar a favor, votar abstención e votar en contra. Creo que todos somos coñecedores das mesmas. Pero sabemos que segundo este regulamento que, insisto, aprobamos por unanimidade no mandato anterior, que poderíamos sentarnos outra vez a decir o que nos parece ben ou o que nos parece mal, pero creo que hai que ter un respeto ás cousas que votamos a favor, porque se as votamos a favor e cando se nos revolven xa non estamos de acordo, pois creo que hai que ter un respeto e además incluindo neste caso o Bloque Nacionalista, que foi tamén quen votou en contra para que saíra este regulamento diante, que non había. Entón, abstención neste caso, repito que un voto en contra é un obstáculo para que Casa de Cultura non se denomine como Casa de Cultura Manuel María. En canto a Vilalba Berta, vou ser moi breve. Creo que a valentía non é inconsciencia, creo que hai unha diferencia clara. Creo que o que fan e o que levan facendo os últimos 3 anos é electoralismo puro e duro, e agardo que a xente o saiba ver. Eu entrei en política para cumplir con os obxectivos ou para sumar para unhas ideas. Eu non sei a día de hoxe, Vilalba Berta, si pode dicir o mismo, si cumpliu co obxectivo co que se iniciou en política. A modificación das normas teñen os seus procesos. Vostedes, cando trouxeron esta petición de denominar Manuel María Casa da Cultura, xa neste mandato non cumpliron ni sequera co que establecía o regulamento. É dicir, é moi fácil traer mocións de 2 párrafos pedindo cousas que xa pediron outros, intentar, insisto, apropiarse, porque non ten outro nombre, é apropiación. Entón, se non leemos ni sequera o regulamento e os regulamentos e as normas que nos damos e que aprobamos aquí en consenso, eu non sei cal é o futuro da política en Vilalba. A verdad que, se este é o futuro da política en Vilalba, eu creo que temos que estar bastante preocupados. Simplemente, a mí non me fai falta ser máis ou menos valente. A nosa postura está clara, nos votamos a favor, nos intentaremos sempre que este reclamo social, que, repito, ten un consenso amplo a día de hoxe na sociedade vilalbesa, poda cumplirse algún día e poda cumplirse non por ordeno e mando, non por cambiar unha norma, senón porque haxa un consenso tamén dentro da corporación. Ben, pois expostas todos os posicionamentos das forzas políticas, vamos a proceder á votación do punto número 5, que é a aprobación se procede da proposta de acordo de designación da Casa de Cultura como Casa da Cultura Manuel María. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois como xa se manifestou, non se adiante esta proposta porque requería os votos favorables dos 2/3 da corporación, dos membros da corporación. Pasamos ao seguinte punto do orde do día. A aprobación se procede da bonificación nun 95% da cota tributaria do imposto sobre construcións, instalacións e obras a favor da Mercantil Queixerías Entre Pinares, expediente 867/2023. Ben a queixería Entre Pinares, pois ben de solicitar permiso para facer unha ampliación da súa planta no polígono industrial. A ampliación que dará traballo como mínimo a 35 persoas máis.
mesma entidade solicitou deste Concello que se lle aplique a exención prevista no artigo 4 bis da ordenanza reguladora do ICIO, que di as construcións, instalacións e obras que sexan declaradas de especial interese por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas e de fomento de emprego gozarán dunha bonificación de ata o 95% da cota, sempre que así o acorde o pleno da entidade por maioría absoluta e despois da solicitude e xustificación por parte do suxeito pasivo. Consta no expediente que lles foi remitido a solicitude por parte de Entrepinares, e a bonificación do 95% da cota supón unha reducción de 360.208,10 euros que xa foi ingresado por Entrepinares e lle sabería que devolver, e o ingreso total ás arcas municipais sería de 18.958,32. Entendemos que concurren as circunstancias que acabo de ler na ordenanza, toda vez que só a creación destos 35 postos de traballo xa a criterio do equipo de goberno a fai merecedora desta exención. Pois moi rapidiño, porque o voto do Partido Popular, por suposto que vai ser afirmativo. Apoiaremos, como non podía ser de outro xeito, que se proceda a bonificación do 95% da cota tributaria de impostos sobre construcións, instalacións e obras a favor da mercantil, que sería Entrepinares. Estamos a falar da creación de emprego, de axudar a unha empresa que se siga asentando no noso pobo, que xera emprego, que xera economía. Creemos que dende as institucións se debe apoiar iniciativas empresariais tan importantes como estas, pero tamén as locais. Eso por unha parte. E por segundo punto, que non quero que se me escape ningún aspecto, pero tampouco que se malentenda. Votamos afirmativamente o punto, pero tamén, señora Veleiro e señores socialistas, isto, se vostedes adherían ao convenio, ao acordo da FEGAN e a Xunta de Galicia para ser Concello do Business, non estaríamos en dita situación. Dende logo, para o Partido Socialista, non teria que verse nesta tesitura de traendo este expediente a esta convocatoria. Vaya por diante, que por suposto vai ter o apoio do Partido Popular, como non cabría duda ningunha. Ben, as construccións, instalacións e obras que sexan declaradas de interese, especial interese por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas e de fomento do emprego, gozarán dunha bonificación de ata o 95% da cota, sempre que así o acordo pleno por maioría absoluta. Estamos de acordo. E por iso daremos o noso apoio a esta proposta de bonificación, que se xustifica en base, como ben dixeron as voceiras que me precederon, á creación de postos de traballo para a veciñanza. Pero que hai, señores do Partido Socialista, das restantes circunstancias previstas no artigo 4 da ordenanza? Señora Veleiro, foi a nosa formación, foi Vilalba Aberta, que entrouxo a este mesmo órgano a bonificación do ICIO para actuacións de mellora da eficiencia enerxética. O noso obxectivo non era só reducir as emisións de efecto invernadoiro e a loita contra o cambio climático, senón que buscábamos tamén combater a pobreza enerxética, que é aquela que afecta aos fogares que non poden ter as estancias da súa vivenda cunha temperatura adecuada. Falamos, pois, entendemos dende Vilalba Aberta, de circunstancias sociais. Poucas cousas se nos ocorren que poidan ser declaradas de especial interese por concorrer a circunstancias sociais. Ademais, a mellora da eficiencia enerxética en vivendas tamén, lóxicamente, fomenta o emprego. Falou vostede, señora Veleiro, hai uns días de acadar o 28 de maio a confianza da maioría social. A nosa pregunta
é por que non se comprometeu vostede a implementar a medida a que eu facía referencia, a medida proposta por Vilalba Berta hai algunhas sesións plenarias en beneficio da maioría social, isto é, a maioría traballadora do noso Concello. Como dicía, o noso voto vai ser favorable, pero deixamos esta pregunta aberta. Se somos consecuentes, entendo eu que o hai que ser para todos, para as grandes empresas e tamén para a maioría da veciñanza traballadora. Ben, vou contestar pois aos dous voceiros da mesma forma que se lles contestou a última vez que preguntaron por a adhesión ao acordo Doing Business e por a moción que trouxo Vilalba Berta pedindo esa bonificación. Como saben, ambas forzas políticas e dixen xa nas intervencións que precederon a esta, o equipo de goberno estivo pois durante moitos meses con un servicio de intervención a tempo parcial e isto pois limitaba enormemente moitas destas cuestións. En concreto, para a adhesión a iniciativa Concellos Doing Business, que xa foi aprobado aquí neste pleno fai tempo, exíxese, como xa se lles explicou tamén, a modificación dun importante número de ordenanzas fiscais. Como xa se lles dixo tamén, a última vez que preguntaron por este tema, estáse facendo este estudio, pero a tramitación e a modificación de ordenanzas fiscais, como deberan saber, aunque só seña por as que veñen a este pleno, pois exixen primeiro un período de consultas públicas, exixen informes de intervención e de secretaría e exixen despois unha aprobación inicial, un plazo novo de exposición ao público e unha aprobación definitiva. O feito de haber estado durante meses coa intervención a tempo parcial pois limitou que esta serie de cuestións se puderan levar adiante porque hai que priorizar outras. E entón, pois, no momento en que sexa posible, como se lles explicou tanto nunha iniciativa como na outra, farase os estudios pertinentes para levar a cabo esas modificacións. Por de agora non é posible, isto é unha cuestión distinta, é unha cuestión que xa está prevista na nosa ordenanza, que a empresa solicita e que entendemos que procede a aplicar. E por iso se trae aquí a pleno. Nada máis. Señora Rouco, non iba a entrar, non iba a contestar neste debate, pero que vostede, a verdade é que xa se prepara para que lle conteste, basicamente para preguntarlle certas cuestións. Porque, mire, ao mellor vostede non se acorda ou non se lembra, pero é que vostede votou a favor dunha moción comprometéndose, fai preto dun ano, comprometeronse a que nos íbamos a adherir como Concello ao convenio. Deixame falar, se non lle molesta, se me deixe falar, se tamén podo falar, se teño que pedir permiso a vostede, xa mo dice. Mira, vostede votou a favor unha moción comprometéndose para adherirse, xa digo, a este convenio Doing Business. Fai preto dun ano. A parte xa leu aprobada por unanimidade, levaba 5 puntos. Xa lle vou recordando, senón o señor Fernández, lembrase, bueno, como o primeiro día. Pero mire, señor Rouco, xa lle digo eu que sabemos ler, sabemos escribir, e sabemos que ten que pasar certos informes. Sabemos que o secretario e a interventora ten que fazer os informes respectivos para adherirse a este convenio. Hasta aí chegamos, de verdade. Non sei xa vostede tan técnica que de verdade que hasta aí, hasta ler sabemos. Pero o que hai que ter un poquinho de ganas, e vostedes ganas non teñen ninguna. Porque se tuveran ganas, os informes fanse. Hai que ter valentía, hai que ter ganas. Non, ten que vostede tratar e comentarlle os servicios xurídicos e técnicos. Non o ten que fazer vostede. E xa é claro, pero non vai ser que vaya por ese sentido. O Partido Popular sempre ten respeto, xa yo dixen anteriormente, aos empregados públicos. Non vai a ser que me acuse vostede de puñelos a traballar 24 horas ao día para que lle faigan a vostede o informe que lle falta. Entón, o que ten que vostede ter é valentía e intentar buscar, igual que pon outras empresas para facer, para que lle cadren as contas do que lle vai a costar adherirse a dito convenio, pois simplemente ten que recortar esa partida. Fai falta ganas e interés, fai falta gana e interés. E vostede, recordalle aí o señor Fernández cando aprobou unha moción, vostede votou a favor, xa yo recordo, que igual se olvida, máis nada.
Señora Rouco, non fixo referencia ao que eu apuntaba en relación ca nosa proposta de modificación do vicio. Gustaríame que, máis alá de que non, o seu xuizo non tiña que ver co punto, cando está directamente vinculado, me puidera dar unha resposta e me puidera trasladar o posicionamento do seu grupo municipal e o porqué da non aceptación desa nosa proposta en positivo. Non é a primeira vez neste pleno, nin ao longo da legislatura, que vostede fai referencia á problemática do persoal. A miña pregunta é a seguinte, porque nos escoitan veciños e ao millor se levan a confusións. A problemática de persoal, lóxicamente heredada do anterior goberno, é, 4 anos despois, consecuencia dun fenómeno meteorolóxico? Ou é consecuencia da incapacidade do seu goberno para aprobar a necesaria RPT? Gustaríame tamén que me comentara, porque, tal e como vostede argumenta unha e outra vez, parecera que foi unha catástrofe climática, un fenómeno meteorolóxico adverso, o que levou ao Concello de Vilalba a ser unha excepción negativa, excepción en materia de contratación e réxime interno. Vostede, durante 2 anos, nesta legislatura polo menos, foi a concelleira delegada na materia. Polo tanto, estará de acordo comigo na contradición na que vostede incurre. Se eu, durante 2 anos, fora o concelleiro delegado nesa materia, como mínimo, sería máis prudente á hora de facer según que afirmacións. Insisto, o noso voto vai ser favorable, pero entren á cuestión que eu apuntei. Entren á cuestión de por que vostedes non tiveron en conta esta nosa proposta en positivo, como a moitas outras que fixemos ao longo da legislatura. Gustaríame que me contestara vostede e que me dera o posicionamento do seu goberno. A ver, eu non sei se cando falo, ao mellor, como están un pouco lonxe, sobre todo o voceiro de Vilalba Aberta, pois non sei se é que non me oe ou é que non me explico ben, entón vou intentar vocalizar un pouco mellor, porque ao mellor é que eu non falo correctamente. Dixen, e repito, respecto do planteamento que me fixo a voceira do Partido Popular, a señora Sandra Vázquez, dixen que a adhesión a iniciativa Concellos Doing Business xa o presentou o Partido Popular cando gobernaban. Xa se dixo en reiteradas ocasións en plenos deste Concello. Non interrumpa. Señor Renda, continúe. Claro, é que se fala non escoita, e como temos 2 orellas e unha boca, temos que escoitar o doble do que falamos, iso xa o enseñan no colexio. Eu creo que é importante que me escoite. Mire, xa nos adherimos cando gobernaba o Partido Popular e votamos a favor a iniciativa Doing Business. E dixen, aproveitando ese mesmo argumento, que era necesario modificar unha serie de ordenanzas para poder formar parte desa iniciativa, que, como non tivéramos servicio de intervención a tempo completo ata o mes de febreiro, non se puido facer ese estudo, que neste momento se vai a estudiar conxuntamente coa proposta que fixo Vilalba Aberta, que tiña que ver coas instalacións de enerxía renovable. E entón, dixen exactamente o mesmo para as 2 cousas. Non é que non lle contestase, pero insisto, da mesma forma que se vai a facer o estudio para modificar as ordenanzas que corresponda, farase tamén o estudio desa iniciativa que presentaron. Ese fenómeno meteorolóxico, por o que me pregunta vostede, que causou os problemas de personal neste Concello, chámase Partido Popular e gobernou durante 40 anos. Por se non o sabe, tamén yo vou dicir, hai un problema a hora de aumentar as plazas de personal que se chama taxa de reposición. E esa taxa de reposición dice que solo poden contratar as administracións públicas aquelas persoas que se dan de baixa na plantilla de personal. Que pasa aquí? Moitas das persoas que estaban traballando neste Concello estaban contratados nunha situación irregular e, por tanto, non tiñan unha plaza en propiedade. Todas esas persoas
fóronse xubilando, pero non existe posibilidade de repoñelas. E iso, señor Renda, se o houbera preguntado algunha vez ou se tuvera o mínimo interese, probablemente o sabería. E esa é a explicación. E voulle a dar tantas veces como necesite, non teño ningún problema. Pero, se me preguntan e respondo, parecelles mal. Entonces, eu só quero que se aclaren un pouco. Se me preguntan cousas e lle respondo, parecelles mal, porque din que eu son moi sabionda. Se non lle respondo, non lle respondo. Si lles respondo e non me oen, tampouco lle respondo. Pois eu faigo o que me digan, non teño ningún problema. Ben, pois pasamos, sin máis preámbulos, a votar este punto de orde do día, do punto número 6, se procede a conceder esa bonificación de o 95% do ICIO a favor da solicitude de queixerías entre Pinares. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 7. Punto número 7 da orde do día. A aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 3, reguladora do imposto sobre incremento de valor de terreos de natureza urbana, expediente 4218-2022. Refírese para que nos estén vendo o imposto de plusvalías. Ben, bueno, como todos saben, a plusvalía é un imposto potestativo municipal que grava o incremento do valor dos terreos urbanos no momento da súa transmisión. No ano 2021, unha sentencia do Tribunal Constitucional declarou inconstitucional a fórmula de cálculo que se tomaba para este imposto, para a plusvalía. E, froito deso, pois, houve unha modificación do texto refundido da Lei de Facendas Locales posterior, que é o que se estaba aplicando xa neste Concello desde ese momento, pero sí que é verdade que é necesario adaptar a nosa ordenanza municipal a esta situación e, por tanto, é o que se trae hoxe aquí. Ademais diso, bueno, hai que distinguir o que son supostos de non suxeición e de exención que non estaba ben na nosa ordenanza anterior e é a proposta que se fai e que teñen os grupos no seu poder. Como digo, na práctica xa o viñamos aplicando e simplemente o que se fai é recollelo na ordenanza. Ben, a ver, a nosa posición vai a ser de abstención por unha razón moi simple. Entendemos que, efectivamente, a modificación que plantexa o equipo de goberno responde á necesidade de adaptar a regulación deste imposto ao novo réxime xurídico que establecen as sentencias primeiro do Tribunal Constitucional, do Tribunal Supremo e despois do Tribunal Constitucional. Sentencias que, por certo, hai que celebrar porque, en realidade, o que veñen a establecer é algo tan elemental como que o incremento de valor solo se debe de apreciar cando realmente se produza, non de maneira automática como se realizaba anteriormente. A nosa abstención radica non en que esteñamos en conformidade co que se plantexa, senón que para facer un xuicio de valor máis claro necesitábamos coñecer cal é o impacto de esa modificación fundamentalmente nun tema trascendental, que é a recadación que fai o Concello a través da plusvalía, que hasta ahora era unha recadación elevada. Recadación elevada que hai que recoñecelo, que respondía tamén a un porcentaxe moi alta. Nosotros aplicábamos o tipo máximo. Non sei se é procedente ou non procedente modificar ese tipo máximo, porque é fácil decir que sí, pero obviamente hai que ter en conta as necesidades do Concello. Entonces, a falta de conocer esos datos, que imagino que a través de liquidacións oportunas de intervención e demais iremos coñecendo, por eso mantemos a posición de abstención. Ben, dende o Grupo Municipal de Villalba Aberta, entendendo como así o trasladou a concelleira que se trata dunha cuestión que ven imposta, daremos o noso voto favorable a este punto.
Ben, entonces entendemos que pasamos directamente á votación, posto que están claros os posicionamentos dos tres grupos políticos. Pois, votos a favor da aprobación inicial da modificación desta ordenanza fiscal número 3, reguladora das plusvalías. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada cos votos a favor dos grupos socialista e de Vilalba Berta e a abstención do grupo do Partido Popular. Ahora, o seguinte apartado da orde do día temos que proceder antes a votar a urxencia. Trátase de un punto que presenta o equipo de goberno con carácter de urxencia, posto que non se pudo incorporar cando se convocou a Comisión de Asuntos do Pleno, que consiste na aprobación, se procede, da moción por vía de urxencia para proceder á modificación do regulamento municipal do comedor escolar da Escola de Educación Infantil de Vilalba. Para que nos entendan os que estén seguindo o pleno, trátase de facer esta modificación do regulamento para poder ampliar o número de prazas no comedor do parvulario, da Escola de Educación Infantil. Entonces, a xustificación de traelo de forma urxente, posto que senón quedaría demorado e non se podería facer prácticamente ata que estuvese iniciado o curso escolar. Votos a favor da urxencia? Ben, queda a urxencia aprobada por unanimidade. Entonces, ahora pasamos á exposición. Ben, traemos hoxe aquí esta proposta de modificación do regulamento do comedor da Escola de Educación Infantil. Como supoño que saben todos os presentes, a mediados do mes de febreiro deste ano, dende a dirección da Escola de Educación Infantil, rexistrouse unha solicitude no Concello donde pedían ampliar en 30 prazas as prazas actuais existentes no comedor. Este comedor puxose a funcionar no ano 2021 e o número de plazas inicial foi de 45 porque foi a obra que se fixo no centro e o número de prazas que solicitou inicialmente a dirección do centro. Unha vez se puxo a andar este comedor, pois viuse que o número de prazas era insuficiente. Xa o ano pasado, nunha reunión do Consello Escolar, pais e nais solicitaron a ampliación de plazas. É verdade que nese momento o Concello tiña un contrato en vigor con unha empresa que é a que xestiona o servicio de catering do mesmo e era imposible poder disolver este contrato e ademais porque no mes en que foi solicitado pois era imposible facer unha nova licitación para poñelo a funcionar no mes de setembro. Teñen que saber tamén que a primeira licitación que se fixo deste servicio quedou deserta e houbo que falar con moitas empresas para conseguir ter quen nos prestase o servizo, porque non é fácil. E neste momento pois xa se deu conta tamén públicamente, pois estáse a estudiar a ampliación en 30 prazas das actuais hasta as 75. O primeiro paso é modificar o regulamento porque para poder facer calquera dos trámites que temos que facer, tanto a contratación, etcétera, pois necesitamos modificar o regulamento e o regulamento contempla un máximo de 2 turnos e, se fose necesario, se poidan ampliar esas prazas pois nun número superior incluso en anos posteriores. Para esta vez o número de plazas que nos solicitan pois serían 30 e ademais pois a matrícula do centro pois non superou a prematrícula non superou
esta cifra e creemos que é un número de plazas suficiente e adecuado. Hai que recordar que é un centro educativo, que é unha competencia que asume o Concello e que non lle corresponde, que debería ser da Xunta de Galicia como institución que ten a competencia en educación e, como xa nos comprometimos, traemos este trámite aquí para poder facer os restantes posteriores, pero é necesario, como paso inicial, modificar o número de plazas no regulamento. Gracias, señora alcaldesa. Vaya por diante que dende o Partido Popular vamos votar a favor desta iniciativa, pero só unha pequena aclaración, señora Rouco, porque vostede cada vez que intervén ten que mandar o seu eslogan electoral, fala de competencias, cando queira falamos das competencias que debería ter o Concello, que tampouco realiza, e tamén recordarlle, porque parece que o esquece cada vez, o inicio do expediente do servicio de comedor foi iniciado polo goberno anterior. Vostedes inauguraron, pero... Non sei se esas groserías que adecúa habitualmente a señora Rouco, supoño que, mire, vostede non está nun circo, está nunha sesión plenaria, debería ter respeto aos compañeiros que están e que forman parte da sesión plenaria. Vostede non ten respeto por naide, absolutamente. Crees a mellor. E a verdade, o discurso que deu o voceiro de Vilalba Berta, a verdade é que acaba sendo así. Vostede igual ten que facer un golpe interno para ser a candidata, porque se cree mellor absolutamente que naide. Mire, volvo a decir, pode preguntarlle a moitísimas persoas, o expediente, porque o iniciar o expediente do servicio de comedor, da prestación do servicio de comedor, non se inicia dun día para outro, nem que vostede lle parezca. Iniciouse polo anterior goberno. Vostedes chegaron a inauguralo, por suposto. Aplauda vostede, eso si se cree mellor que naide. Pero un pouquiño máis de humildade, señora Rouco. Máis de humildade, que non ten absolutamente ningunha. É unha auténtica prepotente. Vaya por diante que sirva para que vostede aprenda un pouquiño máis. Recordo que neste asunto, dende logo que o Partido Popular va a votar a favor, independentemente das súas groserías, que cada día ten moitísimas máis. Aprenda un pouquiño. Ben, o 6 de marzo, pasado 6 de marzo, dende Vilalba Berta exiximos públicamente a comparecencia da alcaldesa co fin de que dera conta da situación do comedor da escola infantil. Pretendíamos así que a rexedora explicara diante das familias traballadoras esta cuestión, situando a cuestión da conciliación no centro do debate político local, porque o goberno creara as expectativas primeiro, falando de ampliar de 45 a 75 prazas, logo recuou coa posibilidade das dobres quendas e, por último, limitando a teórica ampliación a soamente 9 prazas. En definitiva, diante das familias e diante do conxunto da veciñanza, improvisación e falta de seriedade como sinais de identidade dun executivo que a menos de 20 días nese intre do inicio do prazo de prescripcións non se dirixira nin comunicara nada ás nais e pais. A nosa resposta nese intre foi clara, a mobilización, escoitando as nais e pais, ás AMPAs e aos profesionais do centro e o exercicio da oposición. Unha oposición, como antes lle dixen, señora Veleiro, señora Rouco, que fiscaliza e denuncia, unha oposición que presiona e que forza a alcaldesa, e unha oposición que en base ao traballo e a comunicación constante é capaz de reivindicar aquelo que dende soamente un institucional resultaría directamente imposible. O noso voto, como non podería ser de outro xeito, será favorable, pero si nos gustaría saber o porqué deses prazos e si nos gustaría saber o que tamén lle preguntaban e lle reivindicaban as familias. Porque a 20 días do inicio do prazo de prescripcións vostedes non tiñan absolutamente ningunha comunicación oficial feita para todos estes pais e nais interesados. Mais nada. Mire, e isto vai en especial para a señora Sandra Vázquez. Eu poderei ter moitos defectos e poderánme acusar, mire, que xa me dá igual, porque a xente que me conoce e sabe perfectamente como son, sabe que podo ter moitos defectos, pero precisamente groseira, maleducada ou prepotente non son. Ahora, tamén lle digo unha cousa, se teño que escoller entre ser
maleducada, groseira ou prepotente, escollería 100 veces eso antes que ser mentirosa. E mentir sin inmutarse é unha cousa moi fea. E, sobre todo, mentir sobre un tema como este. Mire, cando chegamos ao goberno no ano 2019 e están aquí os meus compañeiros que poden dar fe e pode solicitar vostede o expediente a ver se llo dan. Gustaríame que o pedise a ver se llo dan. Donde está o expediente que iniciou o Partido Popular para o servicio de comedor na Escola de Educación Infantil? Mire, rétoa, si me presenta vostede o expediente que presentou o Partido Popular ou que tiña aberto o Partido Popular para a xestión do comedor da Escola de Educación Infantil, dígolle que non volvo a falar en ningún pleno, pero temo que enseñar, non volvo a abrir a boca. Estou segura que non vou a ter ninguna consecuencia. Tan segura yo digo como que non existe e, por tanto, é imposible que vostede mo enseñe. E entón, non lle vou a consentir que vostede minta, nin vou a calar porque vostede me diga que son altiva, nin porque vostede me diga que son prepotente, porque non o son. Eu o único que lle digo é as cousas polo seu nome. E non existía ningún expediente do servicio de comedor no ano 2019 e, por tanto, tampouco podía existir antes. E pode pedir vostede o expediente e verá que todos os trámites, todos, un por un, se aprobaron baixo o goberno que ten vostede enfrente. Respecto ao que preguntaba o señor Renda de Vilalba Berta, mire, non se dixo en ningún momento, ni se recuou, ni se falou de todas esas cousas. Simplemente, eu creo que houbo unha, non sei se unha desinformación ou un cruce de información, pero a información sempre foi a mesma. E foi o que se lles trasladou aos pais nunha reunión que se fixo na Casa da Cultura precisamente para evitar perdas de información e para evitar, pois díxomes, direiche que ao final non levan a ningún lado. Era imposible que antes do período de prematrícula pois saber o número de plazas, porque, entre outras cousas, para poder definir as plazas teremos que saber cantos nenos vai haber nese centro para o curso seguinte. O que se lles garantizou aos pais e o que se lles trasladou é que en Vilalba non existe ningún problema de plazas de comedor, ben sexa na Escola de Educación Infantil, ben sexa no Mato Vizoso, no Insua Bermúdez, no Colexio de Monseivane, que, por certo, despois direi unha cousa á señora Vázquez, ou sexa no CEIP Terrachá de Román, hai prazas garantizadas de comedor para todos os nenos e, por tanto, non estábamos nese escenario, nin se podía entender pois unha preocupación excesiva nese sentido. O das 9 prazas que di o señor Renda é porque nós tiñamos a posibilidade, e así se lle trasladou tamén ao centro, de modificar, porque había pais que nos pedían que seguise a mesma empresa que está agora. Nós, a única forma de poder garantizar que o servicio seguira prestando esa empresa era prorrogar o contrato e tiñamos esa posibilidade. Pero ao prorrogar o contrato, a única modificación que podemos facer é a que está prevista no propio contrato, que é un 20% das prazas actuais, que son 45 e son 9 prazas. E como ese número de prazas pois resultaba insuficiente á vista dos pais interesados en mandar os seus fillos a ese centro escolar, foi cando se lles dixo e se lles tranquilizou no sentido de que se iba a proceder a ampliar as plazas e por iso que traigamos hoxe aquí a modificación do regulamento. Nada máis. Mira, señora Rouca, só unha aclaración, só faltaría. Non se preocupe que o farei no seguinte turno de intervención, señora alcaldesa, que non se preocupe. Tamén, se fora Vilalba Berta. O que sí está claro que ambos os tres grupos manifestamos a disposición do voto, por tanto pasamos a votación. Votos a favor do punto número 8 de aprobación a modificación do regulamento municipal do comedor da Escola de Educación Infantil. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade.
veñen agora dous puntos. O punto número 9, que consiste en dar conta das resolucións de alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno Local dende a última sesión plenaria celebrada. En este caso, trátase de 142 decretos de alcaldía e as actas de 8 xuntas de goberno. O punto número 10 é dación de conta do plan anual do control financiero do Concello de Vilalba elaborado polos servicios de intervención. Está a disposición de todos os representantes da cidadanía. E agora pasamos a unhas propostas de comparecencia como o punto número 11 e o punto número 12 prácticamente teñen o mesmo contexto do debate. Propoño, se así o admiten ambas formacións propoñentes, que son o Partido Popular e Vilalba Berta, de debatilas conxuntamente, cada un defendendo as súas, inda que despois se voten por separado. Entonces, aceptan? Pois entón debatímonos conxuntamente no orden que está establecido con respecto ao número de representación nesta corporación. Así, o punto número 11, para que os que nos están seguindo, é unha proposta de comparecencia formulada polo Partido Popular para que compareza a señora alcaldesa para dar contas dos incumprimentos durante o seu mandato. E o punto número 12, proposta de Vilalba Berta, relativa á comparecencia da alcaldesa en base aos avances no relativo aos 6 grandes retos da legislatura. Gracias, señora alcaldesa. Como no anterior turno non tuve ocasión, parte, xa como teño 10 minutos, intentarei concretar algunhas das cuestións que se puxeron aquí en riba da mesa. Mire, señora Rouco, ahora que vostede está máis tranquila, a cofinanciación por parte para que a Xunta de Galicia financiase o servicio de comedor non ven por luz divina, non sei se o sabe. Mire, para que se puxera en marcha o servicio de comedor foi gracias ao traballo da anterior corporación, basicamente da persoa que teño á miña dereita. A vostede non lle gusta. Vostede non lle gusta. Vostede é máis feliz dicindo que vostede inaugurou o servicio de comedor? Apláudolle, si quere apláudolle. Pero quen iniciou, aínda que a vostede non lle guste, quen iniciou para que se cofinanciase o servicio de axuda no comedor da Escuela Infantil de Vilalba foi o Partido Popular. Póñase vostede patas arriba se quere. É unha realidade. Pódelle preguntar a quen queira. Eso por unha banda. E xa por outra, señora Rouco. Durante esta legislatura vostede emprega cada sesión plenaria coas súas declaracións permanentes menospreciando a miña persoa e o grupo do que formo parte. Pero xa lle digo que con eso vostede non vai a conseguir máis votos. Porque vostede cree que o resto dos voceiros non está á súa altura. Vostede cree, opina eso. E cree que menospreciando de que non preparamos os asuntos. Mire, aquí eu preparo cada día os meus asuntos. Non lle gusta tampouco. Que sempre está con esa prepotencia que ten continuamente, esas mentiras que dá cada día. Pero mire, a documentación que vostedes traen desta convocatoria foi analizada e non debería mofarse, que é o que fai vostede cada sesión plenaria do traballo dos voceiros e das concelleiras do grupo da oposición. Algúnha vez, señora Rouco, algúnha vez vostede foi concelleira no grupo da oposición. Non se esqueza, non vai a ser que teña que volver. E se se encontra forte, vostede, mire, xa non lle digo que seña candidata a alcaldía, vostede ten que ser candidata a presidencia do goberno, que isto xa lle queda pequeno coa súa forma de trasladar e de declararse aos grupos da oposición. E xa entrando no tema da proposta de comparecencia por parte do grupo do que formo parte para que comparezca a señora alcaldesa e dar conta dos incumprimentos durante este mandato. Fai preto de 4 anos, a señora alcaldesa e o seu equipo tomaba posesión dun mandato que prometía por aquel entón aires de cambio. Incluso que era un día histórico para a democracia. Por aquel entón o programa electoral co que se presentaba no ano 2019 traía consigo unha serie de promesas coas se comprometían cos veciños e incluso a realizar moitos cambios á hora de gobernar. Sen embargo,
4 anos despois podemos observar e examinar como moitas desas cuestións non se levaron a cabo e incluso a incapacidade de gobernar un municipio no seu día a día. Incapaces de realizar uns presupostos para resolver as problemáticas actuais. Ver para crer que despois de 4 anos foran incapaces de plantexar un borrador de presupostos para presentar en sesión plenaria nin para o ano 2020, nin para o ano 2021, nin para o ano 2023, nin absolutamente para ningún dos 4 anos que vostedes forman parte do equipo de goberno. Eso sí, son capaces de gobernar cunhas contas que vostedes mesmos votaron en contra. Pero iso non só ten unha única explicación. Falta de proxecto de futuro para Vilalba por parte do Partido Socialista. Porque despois de vivir unha pandemia sanitaria mundial, unha suba de prezos debido á guerra de Ucraína e despois de 4 anos, e vostedes seguen instalados nunha posición de brazos caídos. A falta de xestión por parte do Partido Socialista evidénciase noutras cuestións vitais para o municipio, como é o contrato da recollida do lixo e limpeza viaria, que leva máis de 30 meses caducados pola inoperancia do equipo de goberno. Sen esquecer a situación na que se atopa o Servicio de Limpeza e Consellería en instalacións municipais que está a xerar grandes problemas e prexuizos aos veciños de Vilalba. Pregúntelle ás asociacións, verá que non estou a contar ningunha mentira. Plantexamos en numerosas ocasións o abandono no que teñen asubido as instalacións municipais, pechaduras estropeadas, humedades, falta de limpeza, falta de coidado, falta de organización dos espazos públicos, instalacións deportivas en pésimo estado. Señora alcaldesa, señora Beleiro, podería describirlle moitísimas situacións que levamos reclamando e traendo a esta sesión plenaria e vostedes caso omiso. E podemos ter múltiples exemplos. O último, o auditorio municipal. E preguntámonos, cando ten previsto a señora alcaldesa dar solución ao problema do Museo de Prehistoria e Arqueoloxía de Vilalba. Dende a dimisión do seu director, vostede non realizou absolutamente ningún movimento. Eso sí, convocar a comisión, pero solucións ningunha. Cada vez que vostede ten a ocasión, pon de excusa que non ten personal. Volvémolo a ver nesta mesma sesión plenaria que non tiñan personal, pero da relación de postos de traballo, ni mu. Insistimos dende o Partido Popular en realizar un plan anual de melloras das vías de comunicacións do rural. E vostedes miran para outro lado. Pero vamos facer unha pequena comparativa. Durante os 4 anos de legislatura do Partido Socialista, 2019-2023, investiron vostedes, datos dado polo señor Fernández, non estou mentindo aquí, 2 millóns de euros. Mire, durante os últimos 4 anos gobernados polo Partido Popular, estou falando só dos últimos, 2015-2019, apunte, señora Rouca, 6 millóns de euros para as vías de comunicación no rural. Falemos de contas e non de contos, señora Beleiro. En plena campaña electoral do 2019, presumían dunha construción do centro de día. Sen embargo, esas promesas deberon quedar nese papel mollado que poñían na cartelería en pleno día de reflexión, con moitas das promesas que levaron nese tamén programa electoral. Moito fume, pero Vilalba cada vez vai a menos. A poboación merma, os comercios locais pechan, os veciños rexeitan vir a Vilalba porque é un caos circulatorio. E mentras, o Partido Socialista estivo vivindo de rentas durante 4 anos, incapaz de traer ningún proxecto tractor para o noso municipio. Esperando as respostas da señora alcaldesa, polo de agora máis nada, moitas gracias. Ben, señora Beleiro, señores do Partido Socialista, dende Vilalba aberta, requirimos a súa comparecencia e facémolo no contexto da derradeira sesión ordinaria dunha legislatura a 2019-2023 que remata co balance de 0 avances ao respecto das 6 grandes cuestións a resolver ao seu inicio. Vayamos por partes. Presupostos. Señora Beleiro, a aprobación duns orzamentos é máis, alá dunha obriga de todo o goberno, condición indispensable para definir unha proposta de concello alternativa a dos 40 anos de maiorías absolutas do Partido Popular. A vostede e ao seu partido
Vilalba Aberta ofreceulles pactar os de 2020, os de 2021 e os de 2022, pero vostede e o seu partido preferiron gobernar por decreto coas contas do PP. Unha realidade, como xa lles dixen en moitas ocasións, diante da que só caben dúas opcións: ou que vostedes sexan incapaces de presentar unha proposta de orzamentos, ou que, ao noso modo de entender, os incapacita para gobernar, ou que o cambio do Partido Socialista fora finalmente gobernar por decreto con uns presupostos, unhas contas, as do Partido Popular, diante dos que o Grupo Municipal Socialista votou en contra en marzo de 2019, o que, o noso modo de entender, ademais de incapacitalos para gobernar, permite falar abertamente de estafa á veciñanza que votou cambio. En segundo termo, a ampliación do polígono industrial. A ideoloxía de Vilalba Aberta é a dos problemas reais da Vilalba traballadora. E iso levounos a denunciar, máis que lle pese ao concelleiro de Infraestructuras, a que na presente legislatura Vilalba perdera empresas e postos de traballo pola parálise administrativa do Concello ao respeito da ampliación do polígono industrial. Exiximos, como antes lle dixen, señora Veleiro, a súa comparecencia tamén para que explique vostede e non outro membro do Goberno o porqué este expediente non se trouxo a pleno ata a derradeira sesión ordinaria. Tamén para que dea conta da situación na que se atopan as parcelas recentemente recepcionadas para uso industrial dentro do plan de sectorización de Entre Pinares, porque, señora Veleiro, sen empresas e industria, Vilalba non terá futuro e, en base á súa inacción e á do seu goberno, terá que ser o vindeiro goberno que aspiramos a liderar o encargado de materializalo. Terceiro punto, o centro de día. Vilalba Aberta foi a única formación política que puxo en riba da mesa unha proposta clara ao respecto do centro de día. Clara no relativo á ubicación, isto é, recepción da titularidade e rehabilitación do espazo actualmente infrautilizado da estación de autobuses, pero independizando as dársenas para compatibilizar ambos os dous servizos, e clara tamén no relativo ao financiamento, interpelando primeiro ao Goberno a suscribir un convenio coa Deputación Provincial como o resto de gobernos gobernados polo Partido Socialista ao longo da provincia, e toda vez que o Partido Socialista asinou ese mesmo convenio, pero non para facer o centro de día, senón para refacer o parque acuático, propoñendo aproveitar a oportunidade única dos fondos europeos de recuperación na liña do plantexado polo sindicato labrego galego. Logo da súa última cortina de fume, a veciñanza segue esperando e dende Vilalba Aberta queremos unha resposta. Cuarto, renovación do contrato de recollida de lixo e limpeza viaria. Se falamos de inacción, hai que falar do servizo de recollida de lixo e limpeza viaria. 31 meses fora de contrato e o goberno local a velas vir. Dende Vilalba Aberta interpelámola de novo e facémolo lembrándolle que estamos diante dun contrato fundamental que non contempla prórroga e que calquera goberno responsable e previsor tería listo en tempo e forma. O mesmo que o pexón, o quinto eixo desta nosa petición de comparecencia, porque o plan xeral, señora Veleiro, segue co Partido Socialista exactamente no mesmo punto que o deixou o Partido Popular. Pedímoslles explicacións, pois, señora Veleiro, facémolo denunciando os cero avances en case 4 anos na redacción dun documento ao noso modo de entender indispensable para que o urbanismo vilalbés deixe de ser unha excepción e haxa seguridade xurídica para a nosa veciñanza. E sexto e último, relación de postos de traballo. Dende Vilalba Aberta volvemos censurar o caos e a total falta de organización interna no Concello e pedimos explicacións ao respecto dos continuados retrasos administrativos, reclamando que o Goberno faga o que toca facer no relativo á organización do persoal municipal pola vía da aprobación dunha relación de postos de traballo, porque yo dixen antes á señora Rouco e yo digo agora a vostede. Se a política de contratación do Partido Popular, como vostedes dicían, era caciquil, a do PSOE non o mudou. A nefasta xestión da limpeza nos colexios e instalacións
eleccións municipais. O comodín de Traxa rematará a final de curso e vostedes non tiveron a valentía de acometer a volta a mans públicas dunha das privatizacións máis sinxelas de reverter das implementadas polo Partido Popular. A Oficina de Rehabilitación Municipal, malia percibir fondos para o seu sostemento, aínda non sabemos en Vilalba Berta exactamente a que os dedican. Como se xustifica isto diante das administracións que as financian? Señora Veleiro, hoxe remata de facto a legislatura, a primeira legislatura con un goberno alternativo ao do Partido Popular. A veciñanza deulle fai 4 anos a oportunidade de lideralo e o resultado, como se extrae desta exposición, é de todo menos satisfactorio para a veciñanza que votou cambio. Pero tamén lle digo, nesta última legislatura emerxeu unha alternativa que, a pesares dos seus desprezos e os do seu goberno, demostrou que era posible facer unha oposición responsable, seria e en positivo. Un xeito de facer política, como antes lle dixen, que fiscaliza e denuncia, pero que a cada crítica lle contrapón unha proposta e que fixo gala, e vostede e os seus compañeiros sábeno, da cintura necesaria para chegar a acordos en beneficio da veciñanza. Agora, entendemos, chegou o momento de que dea vostede explicacións, pero tamén entendemos que chegou o momento de trasladar ese modelo de facer política a un goberno municipal, con un equipo que escoite en lugar de que impoña e que dende a primacía, señora Veleiro, do traballo, das ideas claras e da vontade de servir á xente, incluída a que non pensa como o alcalde ou a alcaldesa, sexa quen de acometer as necesarias transformacións que vostede e o seu goberno deixa pendentes. Eu pensaba, cando se leu o inicio deste título, que o que solicitaban era a comparecencia da señora alcaldesa, pero en realidad parece que o que plantean tanto Vilalba Berta como o Partido Popular é unha fórmula para que os seus dous voceiros poidan facer o seu speech electoral que, como sempre, pois despois poderemos ver reproducido a través das redes sociais. Eu, señora Vázquez, encántame que me dedique un tercio do seu tempo a atacarme. Eu só lle digo que, se cando vostede me insulta a min, eso que é? Eso pódese. E que é vostede mellor que a min? Pois se me di a min o contrario, tamén tería que facerse ver eso. Eu creo que este goberno compareceu moitas veces nos plenos, moitas veces sobre estas mismas temáticas, contestou moitas preguntas sobre isto, deuselles total transparencia. E digo, e insisto, o que traen hoxe aquí non é unha solicitud de comparecencia, o que pretenden aquí ambos voceiros hoxe pois é facer o seu speech de inicio da campaña electoral, facer a súa grabación para despois colgar nas redes sociais e máis que preocuparlles os problemas dos veciños e veciñas, traen isto aquí cando teñen toda a información sobre todos e cada un dos puntos polos que preguntan. E máis, algúns deles incluso se trataron neste pleno anteriormente, como é a ampliación do polígono. Eu simplemente me vou a limitar a decir que sí, outra vez máis, a alcaldesa comparecerá e comparecerá, pois como di o ROF na seguinte sesión plenaria. Eu creo que deben agradecer a este goberno o esforzo de transparencia. Esa transparencia nunca se veu en gobernos anteriores. A concelleira de Cultura compareceu 4 veces, o concelleiro de Servicios compareceu 3 veces, a concelleira de Feiras compareceu 2 veces, unha vez o concelleiro de Urbanismo, a alcaldesa 2 veces, eu tamén comparecín varias veces e creo que isto denota máis a falta de ideas e a falta realmente dunha oposición constructiva e que aporte cousas aos vilalveses. Ao final, como non saben que presentar, como non saben que propoñer, o único que fan é unha e outra vez este modelo de comparecencias sobre temas vagos e xerais, porque as comparecencias está ben pois para un tema concreto, cando se necesita unha información concreta, pero de todos estes temas veñen de preguntar no último pleno. De todos estes temas poden pedir información por escrito de calquera deles e teñen toda a información a seu dispor. E creo que simplemente o que plantean, como digo, e insisto, é calquera cousa menos unha comparecencia. E se o que pretenden
é adiantar un debate electoral ou calquera outra cuestión, pois tempo haberá na campaña para debatir e para que os veciños se pronuncien sobre as distintas formas de facer política. Eu creo que simplemente vou rematar. Decía a señora voceira do Partido Popular: falemos de contas e non de contos. Pois así mesmo se titula un panfleto que reparteu o Partido Popular, que é tan, como diría, está tan ben formulado e é tan exacto e está tan técnicamente posto que dicen: educación, universidade e formación profesional, máis de 2 millóns. E fan a suma e poñen 1.924.000. Pois así falemos de contas e falemos de como o Partido Popular pois é un partido riguroso. Pero é que para acabar de rematala, di: os centros educativos CEIP Antonio Insua Bermúdez, CEIP Manuel Mato Vizoso, CEIP Terra Chá, Escola Infantil de Vilalba, IES Basanta Silva, IES Lois Peñanovo son financiados pola Xunta de Galicia. Pois entonces, que pasa co CEIP de Moreda? É un centro privado ou a Xunta de Galicia non o financia? Pois esa é a rigurosidade coa que o Partido Popular pretende convencer os vilalbeses e vilalbesas que lle voten. E aínda ten, pois, o atrevemento pois de vir aquí a censurar e a atacar e a decir que fixeron e que fixeron. Mire, da financiación do comedor da Escola de Educación Infantil, o convenio asinouno a alcaldesa de Vilalba, dona Elba Beleiro, no ano 2021. E igual que agora chamamos á Consellería, naquel momento fíxose exactamente o mesmo. Está aprobada unha orde, están todos os trámites regulados, hai que solicitar un convenio, o que dá a Xunta está regulado e non se atribúan méritos que non lle corresponden. Nada máis. Como acaba de manifestar a voceira do Grupo Socialista, queda aceptada a comparecencia que a efectuará a alcaldesa no seguinte pleno, pero temos que votar por separado a primeira proposta, o punto número 11 do Partido Popular, a favor de a comparecencia da alcaldesa. Votos, porque me acaba de decir o señor secretario que hai que votar, ten que quedar así nas atas. Votos a favor da comparecencia? Queda aprobada a comparecencia por unanimidade. O punto número 12 temos que volver a votar, que é a solicitud de comparecencia de Vilalba Berta. Votos a favor? Queda tamén aprobada por unanimidade. Continuamos co orde do día desta sesión plenaria. Punto número 13. Proposta de comparecencia de Vilalba Berta relativa á comparecencia da alcaldesa en base á situación organizativa e laboral. Moi rápido e no uso do meu tempo, como non o vou consumir todo, un par de apuntamentos por alusións. Entendo que se oi, non? Sí? Ben. Sí, se escoita, vale. A señora Rouco dixo que o que plantexábamos dende Vilalba Berta eran vaguedades. Voulle dicir simplemente unha cousa, señora Rouco. Se eu foro alcalde de Vilalba dende o ano 2019, rematar a legislatura gobernando cun orzamento que eu mesmo critiquei, cun orzamento ao que eu mesmo me opuxen como voceiro da oposición, dígolle que non repetiría como alcaldable. Se eu fora o alcalde de Vilalba dende o ano 2019 e durante toda esa campaña me botara o tempo falando de que hai que dar oportunidades de traballo para a xente nova en Vilalba e non traigo o expediente de ampliación do pleno ata a última sesión ordinaria, casualmente a última sesión ordinaria, dígolle que eu non volvería a ser o alcaldable. Eu dimitiría no intre. Se eu fixera campaña en base a 3 palabras, a primeira centro, a segunda de e a terceira día, colocando uns cartaces no propio día da cita electoral
con esa mensaxe e eu non ofrecera absolutamente ningún tipo de alternativa, nin de financiamento, nin de ubicación ao respecto desta necesaria infraestructura, dígolle que non volvería a ser alcaldable e que inmediatamente dimitiría. Se eu fora alcalde dende o ano 2019 e tivera o contrato quizáis máis importante, un dos máis importantes do Concello, en situación de aberta a legalidade, pois, como antes lles dixen, non contempla prórroga e se está a prestar dun xeito absolutamente fora da normalidade, eu agora mesmo dimitiría. Se eu fora o alcalde de Vilalba dende o ano 2019 e despois de criticar durante anos a política de contratación e réxime interno do PP, eu non fixera absolutamente nada no que ten que ver coa solución, coa ferramenta que lle poría solución que é a RPT, eu inmediatamente dimitiría. Polo tanto, señora Veleiro, dende Vilalba Aberta non podemos máis que censurar o exercicio que vostede hoxe fai de cobardía. Lóxicamente, a seguinte sesión plenaria pode ser que inicie con vostede como alcaldesa ou pode ser que inicie sin vostede. E claro, as explicacións e o balance que nós lle pedíamos aquí antes do remate da legislatura non vai ser posible de cara á veciñanza, que é o que nosotros propoñíamos, era a razón última da nosa iniciativa. Pensa vostede que a veciñanza non se pregunta por que se goberna co orzamento do PP? Pensa vostede que a veciñanza non se pregunta por que ata o último pleno non ven o expediente de ampliación do polígono? Que non se preguntan, despois de estar anos dicindo centro de día xa, por que non se fala do centro de día? Que non se preguntan por que o contrato do lixo está nunha situación de aberta a legalidade, 31 meses fora de contrato? Que non se preguntan por que a política de persoal segue sendo a mesma do PP? Eu xa lle digo que sí. E como voceiro que son da veciñanza a que represento, traigo esta cuestión a pleno. Non se trata de electoralismo, non se trata de speech, trátase do exercicio da oposición. Se eu fora un veciño e o meu representante público non fixera este exercicio de oposición nesta sesión plenaria, eu non volvería a confiar nese representante público. Creo que iso é a política e creo que iso é o noso deber e a nosa obriga. E recollendo a cuestión que nos atañe neste punto, vou ser moi breve, pois trátase dunha cuestión que nosotros descoñecemos, máis alado publicado polos medios de comunicación, e que sí que nos gustaría escoitar da boca da alcaldesa, sobre todo tamén porque a veciñanza entendo que ten dereito a saber o que aquí pasou, en termos de explicacións. O Concello de Vilalba, como todas e todos os que estamos aquí, foi condeado á readmisión inmediata dunha empregada que desempeñaba tarefas de auxiliar de biblioteca no servizo municipal de maneira intermitente dende o ano 2019, despois de que o xulgado declarase nulo o despedimento tras a demanda interposta en xuño de 2022 pola traballadora. Nela solicitaba que se declarase nula a extinción do contrato. Hai que explicar, non foi despedida, senón que o Concello deu por finalizada a relación contractual na data prevista o 31 de maio de 2022, sen que houbera unha comunicación por non ser obrigatoria por lei. E, polo tanto, a traballadora solicitaba que se procedera á súa readmisión no mesmo posto e coas mesmas condicións. E é que se dá a circunstancia de que a traballadora se atopaba de baixa dende o 29 de marzo do 2022 con un diagnóstico de ameaza de aborto. Así mesmo, a traballadora presentara unha reclamación e posteriormente unha demanda uns días antes da extinción do contrato solicitando o recoñecemento dunha serie de dereitos entre os cales figuraban a condición de persoal fixo, unha categoría superior e, lóxicamente, diferenzas salariais. A xuíza non considerou que estes foran os motivos para que a Administración local, o Concello, procedese a extinguir a relación laboral, aínda que está pendente polo que a Vilalba Aberta se lle trasladou e polo que os medios de comunicación recolleron de dirimirse este outro procedimento que foi admitido a trámite e cuxas partes están citadas, corríxame señora Veleiro se me equivoco, a xuízo o 26 de outubro deste ano. O que sí está aprobado, segundo a xuíza, é que o contrato era fraudulento de conformidade co establecido no artigo 15 do Estatuto dos Traballadores debido a que non se especifica a causa que xustificaría o seu carácter temporal polo que debería ser considerado indefinido. En definitiva, dende Vilalba Aberta entendemos que a alcaldesa, como representante do conxunto dos veciños e das veciñas, debe dar explicacións por esta resolución xudicial e ao momento, señora Veleiro, como antes lle dixen, é agora, non na vindeira legislatura.
Dende o Partido Popular vamos a esperar as oportunas aclaracións e explicacións que faiga o equipo de goberno antes de determinar ninguna posición por parte do noso grupo. O que sí quero aclarar, isto é fora do seu punto, señor Renda, porque xa que estamos en campaña electoral, e que a señora Rouco non o crea, señora Rouco, a verdade é que a noto moi nerviosa. Eu non sei se ao mellor lle afectou o boletín. E mira, ao mellor voulle dicir un poquinho máis baixo, máis alto, e vocalizar mellor, como me dicía antes a min, que ao mellor eu non entendía. Dice vostede que poñemos aquí máis de 2 millóns de euros. Claro, porque os centros educativos tamén os financia a Xunta. E xa lle digo que é máis de 2 millóns de euros. E mira, a rigurosidade, señora Rouco, a rigurosidade é a que teñen vostedes, que non coñecen nin os barrios deste municipio. Eso para empezar, que son capaces de confundir hasta as pistas que vostedes arranxan porque non coñecen nin en que parroquia están. Eso para empezar. Pero o que ainda é peor que descoñecen a donde chega cada parroquia. E son capaces de ubicar un barrio na parroquia colindante da seguinte. De verdad, faigano mirar, esa é a rigurosidade súa, señora Rouco. Vou a ser o máis breve posible, pero sí que vou a dar as explicacións sobre este tema. Lamento ter que dicilo así, modesto, pero cando un fai unha serie de afirmacións como as que fixeche ao inicio en relación á nosa alcaldesa, eu tamén podo facer unha, porque a veces dices un centrouma para rematar, pois tamén me centrache para rematar. E eu tamén che vou a dicir que se eu tivese que modificar o código ético do meu partido para poder presentarme a unhas eleccións, antes diso, dimitiría. E iso creo que é unha cousa tamén a ter en conta. Sobre a moción pedindo a comparecencia da alcaldesa, eu creo que se realmente o interés de Vilalba Aberta fose ter a información, sería tan fácil como pedir un escrito e solicitar copia da sentencia. E houbéraselle dado. Pero cando Vilalba Aberta trae aquí esta moción, é con mala intención, e é con intención de facer ver cousas que non son. E como non hai nada que ocultar, vou a ler o literal da sentencia para que quede claro. E o vou a ler porque creo que é unha cuestión importante, porque se pon en duda unha serie de cousas sobre a actuación deste equipo de goberno que non se van permitir. Mira, esta traballadora empezou a traballar para o Concello de Vilalba en abril do 2019. É un dato importante porque cando acusas a este goberno de falta de organización sobre o personal, etcétera, etcétera, parece como que a falta de organización chegou a este Concello con este goberno. E a falta de organización e os problemas de personal veñen arrastrados de moitos anos atrás e é moi difícil correxir. E vouche a poñer un exemplo, neste caso concreto, da biblioteca. Esta plaza non está creada e, por tanto, a única forma de poder contratar persoal é a través de contratos temporais. Precisamente agora esta sentencia o que permite é crear esta praza, pero antes diso non se podía e por eso tiñamos dúas opcións, ou non prestar servicio de biblioteca ou contratar a unha persoa a través desta modalidade. Fixos unha lista de empreo temporal e esta traballadora era a que estaba no posto número 1 da lista. Por tanto, este equipo de goberno só ten a opción de contratar a esa traballadora. Antes desta sentencia, como lixe moi ben, ela presentou unha reclamación ante o Concello en maio do 2000, creo que 22. E esa foi obxecto dun informe por parte da Secretaría, donde se dice que, debiéndose entender que la conversión de contratos temporales en indefinidos no fijos por contratación en fraude de ley siempre requiere resolución judicial para su transformación, como se pone de manifiesto expresamente en el artículo 20.1.6 de la Ley 22.21 de Presupuestos Generales del Estado para el año 2022, al prever que no computarán para el límite máximo de tasa de reposición de efectivos en la oferta de empleo público las plazas correspondientes al personal declarado indefinido no fijo por sentencia judicial. Siendo necesaria una sentencia judicial previa que así lo reconozca, a partir de la que el Ayuntamiento pueda proceder a la creación de la plaza en la plantilla presupuestaria de personal e incluirla en la oferta de empleo público sin computar en la tasa de reposición de efectivos. Como conclusión,
no existe ningún margen de discrecionalidad municipal para poder declarar per se la situación de personal laboral indefinido no fijo. El marco normativo estatal en materia de duración y modalidades del contrato deviene aplicable ex lege, con valor de derecho necesario, exigiendo en este caso una resolución judicial a través de la cual se constaten las circunstancias concurrentes, no procediendo que a través del órgano competente, en este caso sería el alcalde, se resuelva y declare el carácter indefinido de los contratos laborales ni de oficio, ni frente a una reclamación laboral del trabajador, motivo por el cual hay que dirigir la contienda a que tal declaración como indefinido sea fruto de una sentencia judicial. Por tanto, con un informe de Secretaría que nos di que non temos margen para declarar indefinida a esa traballadora, obviamente non podemos. Pero aquí teño a sentencia. E sobre o resto de vulneracións que citabas na túa moción, paso a ler. En cuanto a la vulneración del derecho fundamental a la igualdad y no discriminación por razón de sexo, tampoco ha resultado acreditado que la actora fuese despedida por el hecho de estar embarazada. No consta que el Concello de Vilalba tuviese conocimiento de que la trabajadora inició un proceso de IT por amenaza de aborto. En los partes de IT, incapacidad temporal, aportados por la trabajadora, solo consta el diagnóstico en los partes que son ejemplares para el trabajador. En los partes que deben ser entregados a la empresa no consta el diagnóstico de la trabajadora. Tampoco se ha acreditado por la trabajadora que hubiese comunicado vía correo electrónico, burofax, mensajería instantánea o cualquier otro medio de comunicación al Concello el diagnóstico médico por el que fue declarada en situación de incapacidad temporal. En definitiva, es evidente que la decisión extintiva empresarial no pudo fundamentarse en la situación de embarazo de la trabajadora porque le era desconocida. Tampoco entiende esta juzgadora que la extinción de la relación laboral tuviese como finalidad atentar contra el derecho a la igualdad, a la no discriminación por razón de sexo o el derecho a la conciliación de la vida familiar y laboral de la trabajadora, puesto que el Concello demandado respetó en todo momento los derechos de la trabajadora relacionadas con su condición de madre de un menor de 12 años. Disfrutó el permiso de maternidad desde el 5 de febrero de 2021 hasta el 1 de junio de 2021. Disfrutó del permiso de lactancia natural durante 1 hora diaria desde el 15 de junio de 2021 al 31 de octubre de 2021. La trabajadora solicita el 18 de octubre de 2021 la reducción de la jornada de trabajo, 5 horas semanales, 1 al día, que es reconocida por el Concello. Disfrutó de la reducción de jornada desde el 1 de noviembre hasta el 29 de marzo de 2022. No consta en ningún momento oposición del Concello a las solicitudes formuladas por la señora, non vou dicir o apellido, en relación con los derechos reconocidos en la legislación vigente en materia de conciliación de la vida familiar y laboral. La entidad local ha sido respetuosa con todos los derechos de la trabajadora. Prueba de ello es que disfrutó de los permisos y derechos solicitados sin tener que acudir a los tribunales para el reconocimiento de tales derechos. Evidentemente, la actora ha tenido que presentar las solicitudes de permiso de lactancia y reducción de jornada para que el Concello reconozca el disfrute de esos derechos. Pero la trabajadora es perfectamente libre para no solicitarlos, si no lo desea. No puede imponerse a la trabajadora el disfrute de esos derechos por el Concello. De modo que no es correcta la afirmación que realiza la actora en su escrito de demanda relativa a que ha tenido que exigir en varias ocasiones el respeto a sus derechos. Por último, procede dar respuesta a la alegación formulada por la trabajadora relativa a la vulneración de la garantía de indemnidad. De conformidad con la jurisprudencia existente en materia de vulneración de derechos fundamentales, el demandante tiene que acreditar la existencia de un principio de prueba de vulneración de derecho fundamental, correspondiéndole al empleador acreditar la razón que justificaría la extinción de la relación laboral. En el asunto litigioso, consta acreditado el principio de prueba de vulneración del derecho fundamental. La actora presentó reclamación en el Concello solicitando el reconocimiento de una serie de derechos, condición de personal laboral fijo, personal indefinido no fijo, categoría profesional de bibliotecaria, diferencias salariales. También presentó demanda reclamando los mismos derechos el 30 de mayo de 2022, demanda que fue admitida a trámite el 14 de septiembre de 2022. No obstante, entiende esta juzgadora que las reclamaciones
presentadas por la trabajadora no fueron el motivo por el que el Concello procedió a la extinción de la relación laboral, puesto que en el momento de la extinción de la relación laboral no tenía conocimiento de la demanda presentada en los juzgados de lo social de Lugo. La demanda fue admitida por decreto de 14 de septiembre de 2022. No consta la fecha de notificación del decreto de admisión al Concello, pero evidentemente es posterior a la fecha de extinción del contrato. Respecto a la reclamación presentada el 27 de mayo de 2022, fue presentada en el Concello por lo que era conocida por la entidad local el 31 de mayo. Pero lo cierto es que la entidad local procedió a poner fin a la relación laboral en la fecha que constaba en el contrato celebrado entre las partes. El contrato iba a finalizar el 31 de mayo de 2022, independientemente de que la actora hubiese presentado reclamación de defensa de sus derechos. Cuestión distinta es que la entidad local demandada hubiese puesto fin al contrato en fecha anterior a la establecida en el contrato como consecuencia de la presentación de la reclamación por parte de la trabajadora. La entidad local demandada procedió del mismo modo en el año 2020. Celebró un contrato temporal con la demandante para ejercer las mismas funciones que en este contrato, y en dicho contrato se fijó como término final 31 de marzo de 2020, poniéndose fin a la relación laboral en la fecha establecida en el contrato. Por último, la actora es perfectamente conocedora de la fecha fin de contrato, 31 de mayo de 2022. Llama la atención que haya esperado casi un año para presentar la demanda cuando pudo haber reclamado sus derechos desde el inicio de la relación laboral, puesto que el contrato es fraudulento desde su celebración, y también afirma que desde el inicio realizó las funciones propias de bibliotecaria. En atención a lo expuesto, no procede condenar a la entidad demandada a abonar indemnización alguna, puesto que no consta vulneración de derecho fundamental. O fallo é que estima a demanda e di que debe declarar nulo o despido porque a traballadora está embarazada e condena á readmisión. Pero, como queda acreditado e como acabo de ler, o Concello en ningún momento nin ten acceso a esta información porque non debe ter, nin se despide a naide como queda acreditado nin por estar embarazada, nin se vulnera ningún dereito laboral da traballadora, nin se fai nada que seña contrario a dereito. Mais alá de sí, contratouse a traballadora por un contrato temporal porque é a única posibilidad que tiña o Concello nese momento para poder prestar o servicio de biblioteca. E iso é toda a información sobre este caso que pregunta Vilalba Berta. Antes de darte a palabra, permítame facer unha aclaración. Creo que, como acaba a voceira do Grupo Socialista explicar dunha forma exhaustiva, creo que non habrá ningunha dúbida, independentemente que agora lle dé a palabra. Con respecto á primeira parte da súa intervención, que fixo unhas alusións directas a por que se fora vostede actuaría de outra maneira, voulle contestar nun minutiño. Volvome a presentar a reelección por responsabilidade, porque para dar contas de o que aconteceu neste tempo da legislatura, que en contra do que dicen moitas veces desde os grupos de oposición, este grupo de goberno en minoría, que non fai nada, que é ineficaz, e que o desleixo, fixéronse moitas cousas, as que se poido. Evidentemente, quedan moitas por facer, seguro que sí, pero tanto a que lle fala como o resto de compañeiros que nos presentamos na candidatura para poder volver a cadar esa confianza dos veciños e veciñas para completar ese cambio de modelo de xestión do Concello de Vilalba. Agora voulle dar primeiro a palabra ao Partido Popular. Si, non é nin, si, escoitase, non é nin tan sequera intervención, é un matiz. Si, dixo a señora Rouco unha serie de cuestións que están recollidas na sentenza. Nós,
lóxicamente, a sentenza pública, tivemos tamén a ocasión de analizala, e, señora Rouco, en ningún caso se pode extraer desta nosa petición de comparecencia mala fe, pero entendíamos que había que dar conta nesta sesión plenaria, non para nós que xa coñecíamos pois prácticamente todo, o que vostede di, prácticamente o... Pero isto... Simplemente ia dicir que o que vostede dixo, señora Rouco, o dixen eu dun xeito máis resumido. Creo que vostede tamén me entendeu, polo tanto, sí que me gustaría que retirara esas palabras de mala fe, porque creo que non as entendeu ninguén. Home, ou é insolvencia ou é mala fe, porque se realmente tiña vostede a sentencia e conocía o contenido da sentencia e leu isto que lle acabo de ler eu a vostede, non ten ningún sentido que pida unha comparecencia, porque quédalle perfectamente claro cal foi a actuación do Concello neste punto, nada máis. Ben, pois a comparecencia está feita, pero damos a palabra ao Partido Popular, que quedou sin... Si quere algún tipo de pregunta ou algunha... No, escoitamos atentamente a señora Rouco e escoitamos as aclaracións oportunas que plantexaba o grupo de Vilalba Berta. Non temos que dar ningún cumprimento nin dar ninguna resposta a este asunto. Ben, pois, entón, como xa está feita a comparecencia, pois como consideramos que está feita a comparecencia, pois pasamos ao seguinte punto da orde do día. Ahora veñen a continuación dúas mocións presentadas de urxencia, unha por parte un grupo do Partido Popular e outra por parte de Vilalba Berta. O seguinte punto, a primeira que foi presentada, é unha moción de urxencia do Grupo Popular sobre a confección da liquidación do presuposto de 2022. Antes de nada, temos que votar a urxencia para debatir esta moción. Entonces, bueno, presente a xustificación de a urxencia. Bueno, pois a urxencia ben motivada para que o Pleno se manifeste sobre un tema de tal importancia, non? Como é a confección da liquidación do presuposto, que tal e como establece no artigo 191 da Lei Reguladora de Facenda Local, debería estar presentada antes do 1 de marzo do exercicio seguinte. Estamos a día 30 e polo de agora non temos coñecemento deste asunto. Sí, con todo respeto. Para axilizar, vamos a proceder á votación da urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Bueno, sí, efectivamente, voto de calidad. Estamos todos ahora. Está bien, ¿no? Claro, el voto de calidad de la alcaldesa. A ver, Hay que repetir. prodúcese 8 votos a favor da urxencia, 8 votos en contra da urxencia, por tanto, como se produce ese empate, hai que volver a votar e actuaría co voto de calidade da alcaldesa. Entonces, votos a favor da urxencia. Votos en contra da urxencia. Queda rexeitada esta proposta de moción. Quero facer unha pequena aclaración. Non se trata de transparencia, trátase de que está así formulado pola normativa e é unha actuación totalmente legal. Pasamos á seguinte moción, moción de punto número 15 de orde do día, moción de Vilalba Berta, de urxencia, relativa a modificación da ordenanza número 50, que é o Regulamento Especial de Honras, Distincións e Protocolo Cerimonial do Concello de Vilalba. Vilalba Berta, xustifica a urxencia.
Sí, xustificamos a urxencia porque entendemos que é a única maneira de darlle por fin o nome de Vilalba Berta á Casa da Cultura, porque non se poden facer as cousas por medo a que os desfagan os que veñen detrás. Non somos aquí e agora. Sí, vamos a ver, nosotros non nos opoñemos ao debate da moción nin á declaración de urxencia, pero antes eu si solicitaría unha aclaración sobre se esta moción pode ser debatida da forma en que está formulada, porque trátase de modificar un regulamento a través dunha moción e eu entendo que o que procede é iniciar o expediente de modificación, pero non a modificación. Pregunto por se hai alguna... Deixar precisamente o que acaba de formular o señor Bamonde, iba a lle dar a palabra ao señor secretario precisamente para que dera as explicacións pertinentes nese senso. Bueno, efectivamente, ¿no? En caso de que fose apreciada urxencia, tiña a obrigación de intervir, de acordo co regulamento de organización das corporacións locais, artigo 94.3, non? Ante un asunto que pode ser manifestamente contrario á lei, tería a obrigación de advertir de que, bueno, os regulamentos teñen o seu proceder, saltarse ese proceder mediante a aprobación directa dunha modificación dunha ordenanza é unha nulidade de pleno dereito. Por tanto, debe seguir os trámites oportunos como seguiron todas as demais regulamentos e ordenanzas que presentamos ata o momento, non? Ten que haber a consulta previa que exixe o artigo 133 da Lei de Procedemento por polo menos 20 días hábiles, salvo que se aprecie urxencia, cuyo caso serían 10 días hábiles. Ten que haber un informe de secretaría preceptivo que non existe. Ten que haber unha aprobación inicial por pleno que implique un período de exposición pública de polo menos 30 días hábiles e logo, se non hai alegacións, é cando queda aprobada de xeito definitivo. Esta é a importancia da distinción entre mocións e rogos. Evitar este tipo de erros que se ven nesta ocasión. Podemos evitalos, poderían traer consecuencias importantes en caso de outra serie de regulamentos ou ordenanzas. Nada máis. Dende Vilalba Berta propoñemos que no punto número 1 se modifique e que se deixe constar tal que así, que o Concello de Vilalba inicie os trámites necesarios con vistas á modificación do artigo 11 da ordenanza número 50 Regulamento Especial. Esa é a modificación que propoñemos de viva voz dende o Grupo Municipal de Vilalba Berta. A ver, sí, está entendendo que presenta unha moción de urxencia con esa modificación. De todas maneiras, sinceramente, coas explicacións que acaba de dar o señor secretario, o inicio de un expediente que estamos en vísperas de eleccións municipais, que pode haber cambios sustanciais na formación da corporación, realmente non creo que sea o máis acaído. No obstante, con esa reformulación, que entendemos que é unha nova proposta de moción de urxencia que presenta ahora, procedemos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia con esta nova formulación? Votos en contra? Ben, dase a mesma situación que antes, hai un empate a votos, así que hai que volver a proceder á votación da urxencia. Votos a favor? 8 votos. Votos en contra? 8 votos. Actúa como antes o voto de calidade da alcaldesa, por tanto, non se procede ao debate. Pasamos ao seguinte punto, que é o de rogos. Como xa fixemos en sesións plenarias anteriores, os rogos que os expoña os propoñentes, o partido propoñente, e despois daremos resposta
esperemos que con certa brevidade. Punto número 16 do orde do día é un rogo do Partido Popular relativo á implantación dun banquillo de fútbol nunha instalación deportiva. Partido Popular. Moi breve, señora alcaldesa. De verdade que están en todo o seu dereito de votar en contra da urxencia, por suposto. Pero quero deixar aquí constancia de que aquí, gracias á consideración do Partido Popular, aplazamos unha moción do noso grupo por indisposición dunha concelleira e, por suposto, que estamos plenamente agradecidos de habelo feito porque creemos na mala disposición que se pode atopar unha persoa. Por iso creo que tamén a indisposición dun compañeiro noso debería tamén ter esa pequena consideración. Vai a este rogo relativo á implantación dun banquillo de fútbol nunha instalación deportiva. Creemos que debemos instar ao Concello de Vilalba a instalación dun banquillo no campo de alba artificial, xa que é necesario competir varios equipos ao mesmo tempo, tal e como nos trasladaron desde as asociacións. Ben, boa tarde noite a todos. Simplemente, moi breve, dicir que nese campo artificial ese banquillo xa o había, o que pasa é que no seu día pois houve unha solicitud da Cruz Vermella noutro sitio no campo natural, levouse ya ali porque se falou co presidente, neste caso de Villalbés naquela, dixo que non facía falta, que non era preciso, que chegaban os banquillos e levouse. De todas maneiras, eu quero dicir ao Partido Popular que xa miramos presuposto para instalar outro ou volver ese e instalarlle outro abaixo. Eso é o que está mirado a día de hoxe, vale? Punto número 17, rogo do Partido Popular relativo á falta de pintado na rede viaria do casco urbano e no polígono industrial Sete Pontes. Tal e como estou segura de que todos os membros desta corporación creemos que a seguridade viaria é un conxunto de accións e que debemos velar porque se faiga un funcionamento da circulación e que sexa o máis visible para os vehículos e para os peatóns, consideramos importante instar ao Concello ao pintado da rede viaria no casco urbano, que xa vimos que en algunhas zonas xa comezaron, pero tamén que non se esquezan do polígono industrial Sete Pontes, que se atopa, a verdade, en bastante pésimo estado. Sí, e respecto ao que dices do casco urbán, evidentemente que xa se empezou nas entradas principais, evidente que iso dá unha cuestión de imaxe importante ao Concello de Vilalba, e no polígono industrial estamos pendientes da subvención da Xunta, que é a cuarta vez que solicitamos, se aproban, pois evidentemente non vamos a pintar ora pendientes de que aproben esa subvención, a que teña ben a Xunta dunha vez por todas darnos algo de cartos aquí en Vilalba. Punto número 18, rogo de Vilalba Berta relativo á sinatura dun convenio entre o Concello e a Asociación de Empresarios Polígono Sete Pontes. Ben, Vilalba Berta reuniuse esta semana cunha representación do comercio asociado, unha xuntanza que nos permitiu escoitar as súas necesidades e comprometernos coa defensa da sinatura dun convenio de colaboración que, seguindo o exemplo do que se fai xa noutros concellos, responsabilice a Concello e a Asociación na organización de actividades dinamizadoras do tecido comercial, hostaleiro e de servizos. En base a iso actuamos, instando ao Concello de Vilalba a que inicie os contactos necesarios coa Asociación de Empresarios Polígono de Sete Pontes con vistas á sinatura, como antes decía, dun convenio co comercio e a hostelería asociada. Tomamos nota do rogo, como xa vistes no punto relativo á modificación das subvencións nominativas, unha vez consignadas, unha vez sexa definitiva a modificación orzamentaria, pois asinarase o correspondente convenio, neste caso, coa Asociación de Empresarios por importe de 6.000 euros. Punto número 19, rogo de Vilalba Berta, que é unha moción reconvertida en rogo relativa á creación dunha aula de interpretación do liño na parroquia de Insua.
Ben, dende Vilalba Aberta apostamos pola creación dunha aula de interpretación do liño na parroquia de Insua, así o trasladamos á presidenta das mulleres de Insua, Lourdes Otero, e ao resto das súas compañeiras nunha visita hai aproximadamente 15 días ao seu local social. Estamos a falar dun verdadeiro museo do liño que podería ser unha realidade despois de anos de espera pola vía dunha proposta a que facemos de financiamento coa que pretendemos facer xustiza co traballo desta entidade ao redor da recuperación do proceso do liño e da lá. E falamos dun convenio a 3 entre as administracións implicadas en materia de patrimonio, porque nos comprometemos coas mulleres de Insua dende o rigor e a seriedade dunha proposta de convenio tripartito entre o Concello, a Deputación e a Xunta. Deste xeito, as diferentes administracións daríanlle continuidade ao esforzo e á perseveranza que estas mulleres mostraron á hora de pelexar e conseguir xa a adquisición dos necesarios terreos. E por isto que instamos aos dous grupos que nos acompañan nesta corporación, a Partido Popular e a Partido Socialista, a sumarse a unha proposta que entendemos de consenso, cuxa finalidade non é outra que difundir e protexer o mellor do noso patrimonio inmaterial. Ben, pois, en resposta a este rogo, evidentemente, nas circunstancias e nos tempos que estamos en vísperas de eleccións, eu non me atrevo a garantir que os que estamos aquí presentes formemos parte da seguinte corporación. Por tanto, que esta decisión en este momento que tomamos nota, de feito, desde o grupo de goberno estamos en contacto coa Asociación de Mulleres de Insua con esta proposta e moitas outras que nos trasladan continuamente, por suposto, que queremos apoiar o tecido asociativo en todas aquelas iniciativas, pero tal como está formulado o rogo, desde logo é inviable agora, porque comprometerse a encargar unha redacción dun proxecto de rehabilitación dunha infraestructura situada nun terreo privado, que é, en este caso, da Asociación de Mulleres de Insua, e que o Concello de Vilalba inicia xestións e contactos necesarios diante da Deputación e da Xunta de Galicia con fin de solicitar a sinatura dun convenio tripartito, creemos que en este momento, desde logo, non é o máis oportuno. Queda recollido a intención do grupo de Vilalba Aberta, que entendo que é compartida por dos, tres grupos que temos presencia na corporación, de colaborar co tecido asociativo dentro das medidas e das posibilidades do Concello de Vilalba. Ben, pois, rematados os rogos, pasamos ás preguntas. Agora sí que voulle dar a palabra ao señor secretario para que formule as preguntas e ir dando resposta. Ben, pregunta do Partido Popular relativa á limpeza da charca do Allegal. Ten previsto o equipo de goberno realizar a limpieza anual da charca do Allegal para o disfrute dos vecinos e visitantes? Cando ten previsto realizar ditos traballos, xa que estamos ás portas da Semana Santa? Bueno, faise sempre que nos solicita a entidade titular da estrutura o que é a limpeza e, por suposto, temos pensado facelo cando así se produza esa solicitude, sexa antes ou despois de Semana Santa, que entendo que non vai a ser antes, porque xa é a semana que ven. Ben, seguinte pregunta relativa ao inventario de camiños municipais. En que situación se atopa o referido inventario e se foron tramitadas e resoltas todas as alegacións presentadas? Ben, rematou a finais de xaneiro o que era a exposición pública inicial, da aprobación inicial, e presentáronse preto de 200 alegacións que por parte do equipo que está que levou adiante o proceso do inventario de camiños e os técnicos municipais prácticamente están todas máis ou menos encauzadas as respostas, pero ahora hai que notificalo a cada un das persoas ou entidades que presentaron esas alegacións e como son moitas, evidentemente non vai a dar tempo agora porque está rematando a legislatura, pero iráse encauzando o expediente, pero terá que vir despois
a sesión plenaria para ser aprobado. Pregunta do Partido Popular en relación ao Pexón. En que trámite se atopa o Pexón e se deu algún paso máis dende a celebración do último pleno ordinario? O Pexón está máis ou menos no mesmo punto, porque, como todos saben, evidentemente non é unha tramitación fácil de facer. No planeamento xeral de ordenación municipal estamos ahora mesmo sumidos en procesos como foi o que hoxe traemos a pleno, como é a solicitude o inicio de ampliación do polígono. Vanse sacar posiblemente na vindeira semana a subasta as parcelas de ampliación de Entre Pinares. Hai moitas cousas que teñen que ir tamén contempladas no Pexón, por tanto, seguiremos avanzando na próxima legislatura. Pregunta do Partido Popular en relación ao comedor da Escola de Educación Infantil. Queren conocer se iniciou os trámites necesarios para ampliar o citado servicio, en que data procederon ao inicio do expediente e se trasladou á Consellería de Educación, Formación Profesional e Universidade o interese de ampliar o referido convenio do servicio do comedor. Bueno, este punto xa foi debatido no punto número 8 da orde do día, onde se falou de todos os trámites con esa modificación da ordenanza do regulamento, perdón, do comedor da Escola Infantil, onde xa está respostado. Pregunta do Partido Popular relativa ao servicio de madrugadores. Que empresa realiza neste momento o servicio de madrugadores e ata que data está adxudicado dito servizo? Cantos usuarios están a recibir no citado servicio en cada un dos centros de ensinanza impartidos? Vale, pois, a ver, empezaron o 1 de marzo deste ano. A empresa que está a prestar o servicio agora aberta. A adxudicación é por un ano, coa posibilidade de dúas prórrogas de un ano cada unha. Cantos usuarios? No Colexio Insua Bermúdez 13, no Mato Vizoso 12, na Escola de Educación Infantil 10, do servicio de madrugadores. De todas maneiras, todos os membros da corporación, se entran no perfil do contratante, pois teñen toda esta información ao seu dispor. Agora aberta, que pronunciei mal, dixen agora e agora. Pois, sin máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Boa noite e boa fin de semana, recordando que a Feira do Queixo de San Simón contamos con todos para exaltar o noso produto.